Boas tardes, señoras e señores concelleiros, funcionarios, público que nos acompaña en medios de comunicación e a todos aqueles monfortinos e monfortinas que nos ven a través de streaming. Imos celebrar o pleno ordinario correspondente ao mes de febreiro de 2026, empezando, como sempre, pelo primeiro punto do día, que a aprobación se procede da acta de sesión ordinaria do día 26 de xaneiro de 2026. Alguna cuestión acta? Non hai, por tanto, sometemos a votación. Votos a favor? Aprobámosla por unanimidade. Pasamos ao segundo punto do orde do día, que se acumula co punto número 10 para o seu debate, que é unha moción do BNG, o punto 10, e unha proposta de alcaldía, o punto 2. Por tanto, o punto 2 é proposta de alcaldía, non ten dictamen. O punto 10, sí, se fai a favor de ternos o dictamen, señor secretario. Sí, o dictamen do punto 10. Sí. Que acumulamos o debate co punto 2. O dictamen do punto 10 é favorable á proposta, con 2 votos a favor do concelleiro do Grupo Municipal do BNG e do concelleiro do Grupo Municipal Experta Monforte Grupo Mixto e 8 abstencións do señor alcalde e dos concelleiros e concelleiras do Grupo Municipal Socialista e do concelleiro e concelleira do Grupo Municipal do Partido Popular e que se somete a decisión plenaria. Moitas gracias, señor secretario. Empezamos por orden que está. Por punto 2, proposta da alcaldía, manifesto da FEGAN do 8 de marzo de 2026, as mulleres xestoras do cambio. Para este punto actuará de portavoz do Grupo Socialista dona Marga e, polo que me teñen trasladado do grupo do BNG, actuará de voceiro o señor Luaces. Así que ten a palabra, doña Marga. Boas tardes a todas, a todos. As mulleres somos as xestoras do cambio. A conmemoración do 8 de marzo, Día Internacional das Mulleres, permítenos lembrar, reivindicar e facer balance dos avances acadados. Unha data mundialmente remomerada na que a ONU, neste 2026, une a mulleres e nenas para exixir igualdade real de dereitos e unha xustiza para facer valer, exercer e disfrutar eses dereitos. No municipalismo galego, falar de igualdade significa falar de milleiros de mulleres implicadas ao longo dos anos que deixaron e deixan o mellor do seu talento e da súa capacidade ao servicio da veciñanza, con responsabilidade, bo facer e rendición de contas. Un traballo cotiá que mantén en pé aos concellos e garante que os servizos públicos cheguen a todas as persoas. Desde a Federación Galega de Municipios e Provincias queremos poñer o acento neste labor imprescindible e non sempre recoñecido das xestoras públicas. Mulleres que dende os espazos de responsabilidade e tamén dende os equipos técnicos sosteñen a administración local e participan nos procesos máis exixentes que afrontan hoxe os gobernos máis próximos á cidadanía. Desde Maruxa Gómez, a primeira muller alcaldesa elixida democráticamente en Galicia no ano 1936, ata hoxe, moitas mulleres foron asumindo os bastóns de mando dos 313 concellos galegos, outras como concelleiras e outras en labores de oposición, pero todas erguendo a bandeira do traballo colectivo e deixando o listón moi alto. De feito, compre engadir que máis do 42% das concelleiras nos municipios galegos están ocupadas por unha muller, maila que só un 22% son alcaldesas. Falamos de mulleres traballando en ámbitos e funcións chave na xestión municipal como a precificación de servicios, o deseño dos povos e das cidades, a xestión económica, a contratación pública ou programando e prestando servicios de comunidade. Un traballo constante e riguroso, absolutamente esencial para garantir a continuidade, a estabilidade institucional e a mellor atención, mesmo en situacións complexas como recentemente aconteceu coa pandemia do COVID. Na actualidade, esta experiencia resulta determinante para facer fronte a un dos maiores desafíos do municipalismo, como foi a xestión dos fondos europeos do Mecanismo de Recuperación e Resiliencia, coñecidos como Next Generation.
Nunca antes os concellos e diputacións tiveran que xestionar recursos de tal dimensión, cunha exigencia técnica que require coñecemento normativo, vanguarda, organización, coordinación e unha planificación precisa. En Galicia, unha parte moi significativa desta responsabilidade recae nas mulleres. Este foi o motivo de poñer este 8M o foco nas mulleres como xestoras transformadoras dos seus povos e cidades, facendo gala dun compromiso e coñecemento do territorio que posibilita que os investimentos non se concreten só nos grandes lucros urbanos, senón que contribúan á cohesión territorial de toda Galicia e a un desenvolvemento máis equilibrado. Este liderado político e institucional implica tomar decisións, establecer prioridades e garantir a transparencia no uso dos recursos públicos, con rigor e unha base sólida que reforza a confianza da cidadanía nas institucións. En todos os contextos políticos, a igualdade real efectiva entre mulleres e homes non pode entenderse como unha cuestión secundaria, senón como unha condición necesaria para a eficacia e a eficiencia das políticas públicas. Non hai política sen igualdade, non hai xestión sen mulleres, non hai democracia real sen paridade. Todo isto debemos seguir defendendo o feminismo como un movimento político, social e cultural civilizatorio, indispensable para combater todas as formas de desigualdade, discriminación e violencia. É indispensable para reforzar a participación activa das mulleres na política local, pero tamén na economía, na educación, na investigación e na tecnoloxía. E, por suposto, é imprescindible para fornecer e ampliar a actual axenda pública con novas respostas e vellas preguntas, con novas solucións para vellos problemas. Neste 8 de marzo, na FEGAN, reafirmamos o noso compromiso para seguir visibilizando as mulleres como xestoras do público, exercendo o poder, eliminando barreiras que ainda dificultan o seu acceso a postos de responsabilidade. Temos a oportunidade en Galicia de seguir pulando por un modelo municipal de desenvolvemento sostible, social, económico e medioambiental, centrado nas persoas, con perspectiva de xénero, con miradas máis plurais e coa igualdade impregnando a organización e a xestión dos concellos. Invitámonos a que durante todo o ano, pero especialmente nestas datas tan simbólicas, estimulemos conxuntamente a visibilización destes logros escritos co nome de centos de mulleres, que abramos espazos de participación para todas, que reforcemos a colaboración e o liderado de todas elas. Traballemos para que os retos e desafíos que temos por diante se afronten dende o principio de igualdade, recoñecendo as mulleres non só como protagonistas da igualdade, senón como xestoras do cambio, responsables directas de construir, dende o ámbito local, un mellor futuro. Cando unha muller avanza, ningún home retrocede. Cando unha muller avanza, todas dan un paso á fronte. Moitas grazas. Moitas gracias, doña Marga, polo grupo do BNG, para defender a súa proposta. Ten a palabra o señor Vázquez. Boas noites e moitas grazas. As portas do 8 de marzo de 2026, data na que o feminismo sae ás rúas, en homenaxe ás loitas feministas que nos antecederon, en reivindicación dunha vida en igualdade, especialmente no ámbito económico e laboral, desde o Grupo Municipal do BNG queremos insistir na necesidade de responder a un presente de rearmamento do machismo e avance dos totalitarismos con máis feminismo. O mundo vive unha ofensiva de ameazas a dereitos elementais sexuais e reproductivos ou a posta en cuestión da violencia machista. Ao mesmo tempo, atopámonos nun momento no que a situación das mulleres galegas, fronte ao relato imperante de igualdade conseguida, está marcada por unha enorme desigualdade en moitos ámbitos, entre os que as portas do 8 e do 10 de marzo compre remarcar o socioeconómico e laboral. Constatamos a ineficacia das políticas públicas e as consecuencias da concatenación de crisis que vimos nos últimos 3 lustros, tanto en termos de condicións de clase traballadora como na crise dos servizos públicos, cuxas consecuencias recaen de forma intensa e maioritaria nas mulleres. Ademais, no ámbito dos municipios galegos, compre sinalar que a falta de compromisos da Xunta de Galiza e do Goberno do Estado repercute negativamente no sostenimento de servizos amplamente feminizados como o Servizo de Axuda ao Fogar. Da mesma maneira, vemos as consecuencias negativas do avance privatizador do Partido Popular nos servizos públicos e tamén nos servizos especialmente dedicados á igualdade, como son os CIN móviles ou os centros de crise 24 horas para as vítimas de violencia sexual. Así as cousas, no ámbito sociolaboral vemos tímidos avances nos indicadores que son, en realidade, un espellismo. Este é o caso, por exemplo, da leve reducción
da fenda salarial, que en realidade explícase polo empeoramento das condicións laborais dos homes, non pola mellora da situación das mulleres. A realidade é que, ollando o período do 2009 ao presente, ou tramos máis recentes, a situación laboral das galegas segue a ser desfavorable. Aínda que habería moitos exemplos por debullar, compre ter en conta a interseccionalidade e como esta situación se agrava se temos en conta factores como a migración, a monoparentalidade ou a mocidade. É necesario sinalar a enorme desigualdade que reflicte o ámbito das pensións e a consolidación da feminización da pobreza, e que esta situación de desigualdade ten unha expresión especialmente agravada no rural galego, con peores indicadores económicos e falta de servizos públicos e políticas específicas. Ao mesmo tempo, compre recordar que o período político máis recente estivo marcado por novas denuncias públicas de violencia machista en ámbitos como político ou cultural, e que no pasado 2025 houve un incremento de feminicidios sen ninguna actuación extraordinaria por parte dos poderes públicos. Ante a complexidade desta situación, é necesario incrementar os nosos esforzos e impulsar novas ferramentas políticas e institucionais para avanzar sen conformarse con que a desigualdade permaneza e os dereitos legislados non sexan executados. Así mesmo, temos que reivindicar e recoñecer as mobilizacións do feminismo galego organizado, fundamentais na resposta ao machismo e no fortalecemento dunha axenda feminista galega que fai avanzar o noso país. E por todo exposto, propoñemos os seguintes acordos. A Corporación Municipal do Concello de Monforte de Lemos reafirma o seu compromiso coa loita feminista e o apoio ás mobilizacións e reivindicacións do feminismo galego organizado neste 8 de marzo de 2026. Reclamar a Xunta de Galiza a promoción dun acordo de país para a creación do Instituto Galego das Mulleres como un organismo público que promova e fortaleza as políticas de igualdade de forma transversal en todos os ámbitos da vida social, económica, cultural e política de Galiza. Para tal fin, o Instituto contará con personalidade xurídica propia, orzamento propio, autonomía de xestión e plena capacidade de obrar para o exercicio das súas funcións e terá como obxectivo a promoción das condicións que promovan a igualdade e supriman todos os obstáculos que impiden así como a eliminación de todas as formas de discriminación das mulleres en Galiza. E terceiro, instar a Xunta a impulsar un novo marco regulamentario e orzamentario incrementando a súa contribución para os centros de información á muller, co obxectivo de reforzar e ampliar a rede galega do CIM, facendo especial énfase na creación nestes centros naqueles concellos e comarcas nos que actualmente non existen ou están sobrecargados. Impulsar a fixación de rateos mínimas de persoal e favorecer a contratación a xornada completa como mínimo de todo o persoal que sexa obligatorio para a acreditación do CIM. Nada máis, de momento. Gracias. Muchas gracias, señor Luaces. Tengo la palabra por los expertos Monforte, señor Germán. Don Germán. Sí, boas noites a todos. Nós queríamos empezar por o tema do manifesto da FEGAN, que efectivamente se nos entregou na comisión informativa. Mulleres xestoras do cambio, desde o equipo de goberno querían que fose unha declaración institucional e nos dixemos que non. Ten vostede moitas outras maneiras de presentalo e efectivamente presentouno como unha proposta de alcalde e non basicamente porque polo que levamos vivido. Certo que nós fai relativamente pouco pedimos a dimisión da concelleira de Igualdade. Nós creemos que non se actuou correctamente no tema do presunto acoso sexual contra vostede como alcalde que ainda sigue sendo e como era presidente da Diputación e ahora expresidente da Diputación. E nós non o entendemos porque efectivamente non se pode estar a unha cousa e a outra, hai que definirse. En este caso era ben sinxelo que vostede dera un paso ao lado, era ben sinxelo que en este caso tamén a concelleira de Igualdade pois fixera o posible por axudar a todas as partes por igual e non poñerse de parte de uns. Entonces, nós este 8M pois entendemos que non vamos a participar con vostedes do mesmo. É certo que nós xa non viñamos participando porque há unhas horas que non nos corresponde, pero sí é certo que agora queremos poñer de manifesto que non vamos a participar por o anteriormente exposto. A vostedes parecerálles unha broma ou o que sexa, pero é certo que non sei se saben que hoxe se cumplen 40 anos do pasamento de Maruja Gómez, non sei o que diría se levanta a cabeza e ver o que fixeron vostedes e o que están facendo e o que siguen facendo e todo o que pasou en este Concello e a forma de actuar de cada quen. Certo que nós vamos a separarnos de todo isto
Só queríamos aclararlo porque sí é certo que nós non temos ningún problema por apoiar os manifestos da FEGAN, pero queríamos deixar ben claro que non como unha declaración institucional. Referente ao BNG, pois nada, vamos a apoiar esta moción porque nos entendemos que non deixa de pedir cousas que son positivas para as mulleres e aí nos van a ter sempre ao seu lado. Mais nada. Moitas gracias, Germán. Agora por o Grupo Popular, doña Cadeín. Moitas gracias, presidente. Boa noite a todos os presentes. Bueno, xa que xuntamos estas dúas iniciativas, máis ou menos contábamos que iso fose así, déxenme empezar pola iniciativa do bloque, porque ten un pouco que ver tamén co que queremos falar acerca desta proposta da alcaldía do manifesto da FEGAM, non? No seu punto 1, que reza así: a Corporación Municipal do Concello de Monforte de Lemos reafirma o seu compromiso coa loita feminista e o apoio das mobilizacións e reivindicacións do feminismo galego organizado neste 8 de marzo de 2026. Vostedes pídenlle a toda a corporación que forme parte das mobilizacións que se celebren o día 8 de marzo, pero logo sacan unha nota de prensa onde dicen que non van participar dos actos que se celebran no Concello 8 de marzo, pero logo a súa vez súbense o carón do equipo de goberno cando hai calquera actividade. Mire, creo que son absolutamente incongruentes. Se tivemos un encontronatos a través dos medios de comunicación, agora estamos no pleno, as cousas hai que decilas onde hai que decilas, aquí no pleno, e por eso nos parece absolutamente incongruente a súa nota de prensa, que critican por un lado, según vostedes, a falta de coherencia que ten o Concello tal e cal, pero logo, por outro lado, están a carón deles todo o tempo. Mire, o feminismo hai que demostralo todos os días. Todos os días. E nós agora vamos a explicar por que, por exemplo, no enterro da Sardiña non estivemos con vostedes, ou incluso o Día de Reis tampouco estivemos con vostedes. Non, nos participamos das actividades que se pagan no Concello, só faltaba para estar a carón dos veciños. E hai algo que creemos que é importante que quede claro, sobre todo por este asunto que estamos falando do machismo, e estamos falando desta declaración institucional da FEGAM. Aquí houve unha explosión informativa brutal en decembro. Entendo que o alcalde e o equipo de goberno prefiren pasar páxina, e a nós, máis que as denuncias internas de presunto delito de acoso sexual, o que máis nos indigna é que non se mova a ficha cando se están poñendo en dúbida os procesos de selección do Concello de Monforte. E xa llo dixemos, o digo na radio, vostede dice na radio que eu non son quen de marcarlle os tempos, cada un ten a súa postura. Pero a nosa postura é clara. De verdad, señor alcalde, digo yo aquí, mirando os ollos, creo que non podemos permitir que pase máis tempo e que se teña en dúbida os procesos selectivos do Concello de Monforte, porque houve unhas declaracións que de vez en cando se siguen vendo nas redes sociais, de vez en cando algún programa de televisión as volve a salir, nunha persona que dice, bueno, pois que a cambio de certas cousas vostede ofrece un posto de traballo. Entonces, creo que si debe vostede querellarse ante a presunta difamación. Entendo que vostede quere decir, non, bueno, pois que demanden elas e xa eu me defenderei. Sin embargo, neste asunto en concreto, para nós é fundamental, porque nos deixa a oposición nunha situación moi complicada, porque se deixa en dúbida, repito, os procesos de selección dos últimos anos do Concello de Monforte. E creo que só por eso debería acudir aos xulgados a defender ese honor. Xa vimos que nos presentou un informe xurídico da Deputación e que nós non decimos que vaya ao Concello, ao xulgado, decimos que vaya a vostede, non ao Concello. Eso que quede claro. Por eso, queríamos aclarar que non vamos a formar parte dos actos institucionais como pleno da Corporación Municipal, pero non só os do 8 de marzo, señores do bloque, de ningún, pero sí as actividades que se formen parte do Concello. Eso sí, eu lles digo, cando nos vexamos que vostede presenta algunha acción judicial, cambiarían moito as cousas, pola nosa parte. E non estamos acusando de nada, que xa sei que o mellor queren tergiversar e dicir que nos estamos acusando. Non, estamos simplemente pedíndolle que se indigne máis por esas acusacións. Seguindo coa moción tamén do Bloque Nacionalista Galego, señor Luaces, constame que vostede é unha persona feminista, que está totalmente de acordo aos postulados feministas, estou segura, pola súa xuventude, ademais, canto máis nova a xente, máis concienciada está con este asunto,
pero non me pode vir con unha iniciativa onde na exposición de motivos fala non só das responsabilidades que ten que ter a Xunta, senón tamén o Estado central, e despois, aparte dese punto número 1 que nos parece incongruente, só instarlle a Xunta. E que xa solo con eso, eu acabo enfadada e decido votar que non. Que quere que lle diga? Así lle digo, solo con eso, xa falamos en moitos plenos, e que parece que solo aquí hai responsabilidades da Xunta de Galicia. E iban moi ben na exposición de motivos, non? O Estado tamén ten máis que colaborar. Non, pero só lle instamos a Xunta. Non vai a ser. Eu entendo que, home, pois teñen que obedecer o partido, que traen de media unha moción todos os plenos onde lle atacan a Xunta, entendo que forman parte dun partido político que a señora Ana Pontón pois lle interesa que tamén lle fagan a campaña nos concellos. Por eso, xa lle digo, nin siquiera levei esta iniciativa. Creo que todos cando temos iniciativas o mellor que repercuten aos nosos partidos as podemos elevar e tal, nin a levei xa con ver esa iniciativa. E, señora Margarita, como foi vostede a voceira da iniciativa, mire, é que aprobaron o protocolo de acoso sexual que é obligatorio desde o ano 2007 agora. E, ademais, vou deixar para despois, porque vexo que estou rematando o tempo, algunha cousa máis que vin, por iso é que é tan difícil ir o seu carón, o carón de todos vostedes, nestos temas, de verdad, é tan complicado. Logo continuo. Gracias. Moitas gracias, doña Cati. Segundo turno, doña Marga. Agradezco a quien vaya a votar a favor y a quien vote en contra que se lo haga ver, porque realmente lo que estamos aquí plantando es un manifiesto del 8 de marzo, si las mujeres somos gestoras del cambio o no. Por parte del BNG habla en concreto, lo que hizo es instar a la Xunta de Galicia a impulsar un regulamento orzamentario. Es que realmente lo que están haciendo con los inmóviles desde el 9 de febrero es lo más triste que vi yo en mucho tiempo. No dan el dinero suficiente a los CIN que están funcionando con el ayuntamiento. Sin embargo, los CIN móviles creo que son 4. Los presentó la consellera, doña Fabiola, y dice que van a ir por las zonas del rural y que van a ir por las universidades. Es una furgoneta, estas furgonetas como las de los, no sé, como de los surferos, que lleva una psicóloga, una trabajadora social, subcontratado con una empresa, por supuesto, y que la asesoría jurídica será telefónica. ¿Usted piensa que cuando en Currelos, por ejemplo, llegue esa furgoneta, una señora de Currelos va a ir allí a decir, mire, es que tengo un problema de violencia de género? Un poco surrealista. No le van a poner una alfombra roja. Esa persona no va a ir allí. No sé si sabe muy bien cómo funcionan los CIN. Supongo que sí, porque es la consellera del ramo, pero un poco despistada debe de estar, ¿eh? Porque si piensa que van a ir allí alguna, estira el dinero. Ese dinero que invierte en esos CIN móviles tiene bien dónde darlo, ¿eh? Porque aquí el Ayuntamiento de Monforte tiene 3 trabajadoras a jornada completa, una psicóloga, una asesora jurídica y un agente de igualdad, trabajando todos los días y infrasubvencionadas por la Xunta de Galicia. Sin embargo, para eso sí que hay dinero. Eso sí, el asesoramiento jurídico es telefónico, el resto va a ser en persona. Cuando vayan a la universidad, también cuando se pongan allí delante de las facultades, van a bajar todas en masa allí a decir, es que estos compañeros me acosan o me pasa esto. Eso sí que lo veo un poco difícil. Ya le digo, todo ese dinero que invierten en esas furgonetas, tienen bien dónde hacerlo, ¿eh? Ya se lo digo ahora. Y nada más, muchas gracias. Gracias, doña Marga. Segundo turno, señor Luaces. Sí, nada, simplemente aclarar o tema que falaba dos medios de comunicación, nós xa o falamos claramente, pero si queres repetimos, non imos participar en actos de igualdade do feminismo, mentres que siga a situación como está, porque creemos que o feminismo non é unha foto, non é unha declaración institucional,
senón que é un compromiso real cos dereitos das mulleres. Agora ben, iso non significa que non vayamos a seguir coa nosa responsabilidade, seguiremos participando no resto de actividades municipal, porque a cidadanía así non lo pediu, votándonos, pediunos estar dentro, pediunos fiscalizar e pediunos defender os dereitos dos ciudadanos de Monforte. E, desde logo, aceptar leccións dun partido como o Partido Popular, non? Que fala aquí de feminismo todos os días, e que non vai vir ao carón do resto da corporación nestes temas. Irá a carón de Villares, ou do alcalde de Móstoles, ou dos cargos políticos do PP que sí que acudiron á Asamblea do Eixo Atlántico. O sea, que non nos veña con hipocresías, por favor. Si me permite, ahora vou falar un pouco da moción, porque, aparte, creo que está ben preparado. Nos pedimos que se impulse unha nova ferramenta como é a creación do Instituto Galego das Mulleres, que trataríase máis así como un organismo ao modo do Emakunde Vasco ou do Instituto das Mulleres Estatal, para facer labores como, por exemplo, asesorar en materia de igualdade, elaborar as directrices destinadas a conseguir igualdade real e efectiva entre mulleres e homes, e impulsar a súa aplicación polos distintos poderes públicos de Galiza, dar seguimento a avaliar políticas de igualdade e da legislación autonómica nesta materia, así como o grado de cumprimento da normativa vigente relativa á igualdade. É unha serie de cuestións que creemos moi importantes. O BNG fixo esta proposta de mellora na tramitación da reforma da Lei de Igualdade que o PP reformou no ano 2023 e o PP vetouna. Como vetou tamén concretar cláusulas de igualdade, retirar axudas ás organizacións antiabortistas, impulsar unha valedoría da igualdade para fiscalizar os incumprimentos laborales da lei e investigar neste ámbito, e mellorar o financiamento dos CIMS. Así que, por favor, con temas de feminismo, poucas leccións do Partido Popular. O respecto da moción da FEGAM, bueno, pois, dentro do BNG ímonos a abster porque queremos deixar moi claro que estamos de acordo co contido do texto, que compartimos a necesidade de avanzar en dereitos, en igualdade real e en políticas feministas que transformen a sociedade. Pero as declaracións institucionais non poden ser só palabras. Precisan coherencia, autoridade moral e credibilidade. E hoxe por hoxe este equipo de goberno non a ten para liderar nin representar unha declaración deste tipo. Non se pode falar de igualdade mentre a institución está marcada por unha situación que erosiona a confianza da pública e deslegitima calquera acción en materia de feminismo. Entón, por responsabilidade institucional, pedimos a dimisión para devolver a normalidade do Concello e permitir que as políticas de igualdade se desenvolvan con seriedade, con rigor e con respeto ás mulleres. E mentre iso non aconteza, a nosa posición será de coherencia. Nada máis. Moitas gracias. Pois moitas gracias. Vou deixei acabar. Que lle deixei acabar para que expoñera usted perfectamente. Despois aí diría alguna cousa para ver se entende ben. Don Germán, su turno. Sí, decía vostede que nos tiñamos que facer mirar non sei o que, porque nós tamén nos vamos a abster no manifesto do 8M. Estará comigo que nós temos unha concelleira de igualdade da que nós xa pedimos que dimitira e aí está, sigue vostede aí. Hoxe, de feito, é vostede a que leu este manifesto, seguramente que vai a ir a todos os actos do 8M, que personalmente, dende Desperta Monforte, creemos que se lle tiña que caer a cara de vergonza. Tamén, o mellor, tiñan que facerse mirar vostedes eso. Porque aquí houve unha manifestación de fora acosadores das institucións e vostede estaba no despacho do señor alcalde. Despois, do tema do protocolo de prevención, perdiu vostede unha oportunidade boísima de explicarnos aquí se está ou se non está, porque é do 12 de xaneiro. Se isto explotou o 9 de decembro, pois hasta o 12 de decembro, mira, se non tuveran vostedes tempo, e ni siquiera sabemos a día de hoxe se ese protocolo se activou, se non se activou ou o que sexa. E nós, con respecto a todo este tema do tempo, dos tempos que hai que tomarse na política, no dereito, na súa defensa, nós xa dixemos ben claro que sí que entendemos perfectamente que hai que tomarse un tempo, pero tamén é certo que a partir dun de xuño, sexa co BNG e co PP, porque con vostedes non contamos, ou solos, o que sí que vai a facer Desperta Monforte claramente é ir á Fiscalía con todo isto, porque nós non entendemos como
este tema dos procesos selectivos do Concello de Monforte de Lemos, e saben vostedes como andan os WhatsApps e como andan as fotos e como anda todo, estarán comigo que desde que entraron vostedes fai 10 anos, basicamente, entra xente da súa corda. Claro, isto é duro de decir, é difícil de comprobar, pero non quita que é moi probable que sexa que é así, ou moitos vemos moitas fotos e moitas cousas, cando menos chocantes. Entonces, despois de que se metera tamén polo medio este tema dos procesos selectivos do Concello de Monforte de Lemos, non sabemos como vostedes non actuaron dunha maneira máis rápida. Pero a maiores vir aquí a que vostedes nos den leccións de si nós temos que aprobar ou deixar de aprobar según que manifestos é que non nos parece ni siquiera serio. Porque ademais nós sí que viñamos aquí e pedimos a súa dimisión. Despois, o señor alcalde se foi para o grupo de non adscritos, vostedes se quedaron no grupo socialista, vostedes apoian o señor alcalde, ainda hoxe non sabemos se é do grupo socialista ou do señor alcalde, ou de que nos aumentaran os 50 euros e colleran os 22.000 euros que facían falta, porque 142.000 euros non lles parecían moitos, e nós non sabemos absolutamente nada de ninguna cousa, porque nos teñen, bueno, pois, como silenciados. De feito, se preguntábame se sabía algo de se abrira ou non se abrira ou cando se iba a abrir o ginasio da piscina, e, por suposto, que lle dixen que yo preguntara ao señor alcalde, porque a mí non me iba a decir. Mais nada, gracias. Moitas gracias, don Germán. É que se poste non é membro do goberno. Por lo tanto, claro, non lle corresponde a usted. Pregúntelle a Rueda a ver quen informa, se o da oposición ou o goberno galego. É que de verdade. En fin, doña Cati, segundo turno. Moitas gracias. Señor Loaces, non dubido de verdade do seu feminismo, dixonlle ao principio, linlle algunha vez algún artículo de prensa, escoiteino en outras ocasións, pero non quita que a iniciativa en concreto pois nos pareza pois o que xa lle dixen na anterior exposición. E mire, non temos problema, vou falar eu por min, tampouco quero aquí involucrar os meus compañeiros, porque falou de casos que hai no Partido Popular tamén de presunto acoso sexual. Eu non teño problema en censuralos tamén, en censurar o comportamento de compañeiros do Partido Popular, e fíjese por donde todo isto me recorda a un caso que pasou fai máis de 20 anos cun alcalde do Partido Popular, Nevenca, que ela sí que foi ao xulgado, ela gañou, e tivo que irse de Ponferrada. Tivo que irse de Ponferrada porque a xente abucheaba, despois de gañar, E creo que non cambiou tanto a sociedade, que ese é o problema, non cambiou tanto a sociedade. Señora Margarita, mire, leccións nestes momentos de feminismo, mire, primeiro, o vocero do Partido Socialista bostezando seguido mentre falamos deste asunto. Parece que o señor alcalde botou a bronca e parou. Segundo, que falaba antes, aprobaron o protocolo de acoso laboral e sexual cando é obrigatorio desde o ano 2007 agora. Eu ni siquiera había pedido nunca acceso e copia a él porque daba por feito que estaba. Todas as empresas privadas, bueno, só traballei en 2 empresas privadas fai anos e xa existían no ano 2007, entendín que eso xa estaba aquí tamén feito. Tremendo. Terceiro, importante, gustaríame falar desto. O alcalde fala moitas veces de rumores, fala de reunións que el non estivo presente pero que sabe que existían, entón eu tamén vou falar dun rumor. E vou falar de que, polo visto, desde dentro deste concello, algún funcionario ou unha funcionaria afín ao alcalde lanzou un vídeo dunha presunta denunciante como acusándoa de ser un pouco desvergonzada porque iba a un programa de citas e ia de forma coqueta. A mí eso me parece lamentable. Entón non permito leccións de feminismo de xente que censura as mulleres. Porque para defender a inocencia, neste caso, o señor alcalde, non é necesario sinalar a ningunha muller. Esa é a miña opinión. Entón, mentras non vexa outras conductas, e repito, a nosa crítica é máis un pouco polo sentido que decía o señor Germán, que creemos que sí que é necesario que debe de acudir á vía judicial un pouco porque quedou entredito esos procesos selectivos e debería de indignarse máis, pero sí que non vamos a aceptar, eu non acepto como muller leccións de ninguén. Por a nosa parte nos abstuiremos no primeiro punto e votaremos en contra do bloque. Nada máis, moitas gracias. Moitas gracias. Turno de peche, doña Marga. La verdad es que a veces uno se siente impotente porque
lleva trabajando en igualdad mucho tiempo, poniendo toda la carne en el asador. Y a veces se descorazona uno cuando llega aquí y oye lo que oye, porque a veces dices, no me gusta la política de platós de televisión, esa sí que no me gusta, esa política de plató que cuestiona a la gente, que si es de un partido político, la presunta víctima se llama tipa, es la tipa, pero cuando es de otro partido político, no, es una presunta víctima y el acosador casi ni es presunto. A mí ese tipo de política no me gusta. A mí la política que sale en los platos de televisión no me va. A mí me educó una señora que tiene 91 años ahora, que se quedó viuda con 39 años, con 2 niñas pequeñas, y nos educó en valores. Una cosa que dijo la señora Katy, que la oí por la radio, creo, y le doy la razón, dice, no es el 8M, claro que no, es desde el 1 de enero hasta el 31 de diciembre. Pero eso va en cada uno, va en cada persona, eso lo lleva uno dentro. No es por leer este manifiesto, no. Lo que pone el manifiesto yo creo que es sensato, es serio. Dicen, no lo vamos a apoyar por cosas ajenas al manifiesto, realmente. No porque esté bien ni esté mal, no. Es por algo totalmente ajeno. Yo en la confrontación y en los platos de televisión a mí no me van a encontrar. A mí me van a encontrar en este ayuntamiento trabajando por las mujeres y por los hombres también. Así que aquí me vais a encontrar. En otro sitio no, ¿eh? Ya os lo digo ahora, en ningún platón, ni en ningún periódico, ni en redes sociales, insultando a nadie. Ahí no me vais a encontrar. Me vais a encontrar trabajando. Gracias. Muchas gracias, doña Marga. Señor Vázquez, turno de peche. Sí, por contestar do Partido Popular, simplemente decir que nós o que reclamamos son máis recursos para o CIM, máis ratios mínimos de persoal á xornada completa e un Instituto Galego das Mulleres con orzamento e capacidade real. Porque está claro que o que hai non funciona e iso demostra nos datos. Recortaron as cuantías das axudas vítimas de violencia machista e o Servicio Galego de Igualdade e do Benestar nada máis chegar a Xunta e no orzamento de 2026 recortan o orzamento de violencia machista en máis de 1 millón de euros. Entón, esta é a chega do PP a permanencia da desigualdade e da violencia machista. Non facer cumprir as leis, ir collidos do brazo da extrema dereita e recortar en recursos. Con respecto a doña Margarita, que se sinte impotente, temos falado da preciosidade de actividades que fai o CIM, do traballo que fai vostede na Concellería. Por iso non entendemos que siga estando aí. O señor alcalde que me quería decir algo para ver se entendo. Eu tamén lle quero decir algo para ver se entende. Non se poden dar leccións de feminismo mentre esta institución non recupera a normalidade democrática. Non se poden facer políticas de igualdade cribles cunha sombra permanente sobre a alcaldía. E se de verdade queremos facer políticas feministas reais, empecemos por devolver a dignidade institucional a este Concello. Sen normalidade non hai credibilidade e sen credibilidade non hai igualdade efectiva. E con isto, se repito, como xa dixen moitas veces, non se está acusando de nada. Estamos pedindo normalidade. Non se equivoque. Non estamos acusando de nada, de verdade que non. E desexámoslle a mellor da sorte no que lle veña por diante. Moitas grazas. Moitas gracias. Mire, vostede ten un doble lenguaxe e iso non vale. Vostede está acusando, indirectamente pero acusando. Este Concello ten legitimidade democrática. Mentre a cambien os ciudadanos, vostede está aí e eu estou aquí. Mentre a cambien os ciudadanos. Con toda a legitimidade. Que eu sepa, non hai ninguna denuncia contra mí. Que eu sepa, a mí, nem siquiera do partido me dixeron de que se me acusa, e que eu sepa, así presentando este algo, e que eu sepa, señor Luaces, non se pode condenar sin pruebas. Non se pode, usted condena, usted xa dá por feito de que un é culpable. Claro, por lo tanto, eso non vale, señor Luaces, eso non vale. Usted critica o que queira, pero non insinúe o que está insinuando, porque o primeiro que ten aquí irregularidades as comete así é usted, que comete ilegalidades no dominio público sin pedir permisos. Vostede.
E iso temos 50.000 pruebas para demostrarlo. Así que, se quer usted ter un día legitimidade para gobernar, vai aprendendo a respetar as normas. Eso primeiro, porque non é unha cousa sola, un montón delas. Un montón. Por tanto, señor Vázquez, non me veña usted aquí dar ningún tipo de lección. Igual que, pois, don Germán, o que pasa que xa prefiero casi pasar, porque dice activar o protocolo, pero, oiga, como se activa o protocolo se non hai ninguna denuncia? Como se activa? Vai usted a un xurista a ver que lle explique, porque claro, entendo que vostede non entenda, eso sí. Igual que mentir, fala de 22.000 euros por non sei que, pero que é da mentira? Pero é que ainda que multiplicando por 8. E calle todas as dúas comisións durante 11 meses. E por 50 euros que se incrementan, e logo 11 plenos por 15 personas, é imposible que cheguen a esa cantidad. Como se minte desa maneira? Entende de verdad? Eu sinceramente, en fin. E mire, doña Cati, a coherencia é o que lle acabo de dicir ao señor Vázquez, Que é coherente? Marcharse porque usted lle gusta que eu me vaya? Ese é o coherente? Non, o coherente é que se non hai pruebas, pois xa me dirá usted por que teño que ir meu. Vayas usted. Eu teño as mesmas denuncias que ten usted. As mesmas. Por lo tanto, se vostede é inocente, eu tamén. E dice que pasar páxina. Eu estou seguro que no futuro habrá xente que desearía pasar páxina. Eso non lle quepa a usted ninguna dúda. Fala usted de redes sociales. Mire, eu non as teño. E estou aquí na alcaldía sin elas. E o que hai que fazer nas redes sociales é, cando se dicen mentiras, non alimentalas, porque vai a cousa que se dice nas redes sociales, vai a cousa. Cando as dicen de vostede non lle gusta. A mí tampouco, porque eu non sei insultar e ofender a nadie. Podes dicir as cousas sin insultar e sin ofender. E logo, vostede está poñendo en dúbida, doña Cati, os tribunais que se refieren ao personal de Monforte. Está poñendo en dúbida os tribunais. Porque, mire, eu non formo parte de ningún tribunal porque legalmente non se pode facer. En tempos, eu recordo cando os concelleiros aquí formaban parte dos tribunales. Ahora non pode ser. Por lo tanto, mire, teñen a mesma credibilidade e son igual de neutrais cos da Xunta de Galicia. Como mínimo. Como mínimo. Eu non estou acusando aquí os da Xunta de Galicia. É vostede o que pon en dúda. Mire que non se leva dito cousas da Xunta de Galicia. Mire que non se levan dito cousas. Por tanto, debería ser un poquinho máis cautelosa en todo isto. E mire, eu sou unha persona de palabra. E cumpro o que digo. Xa o dixen alguna vez, non me importa repetirlo, porque non pasa nada, pero cando dixen que eu iba a denunciar, vou facer. Pero estou tranquila, xa informarei. Cando faga, vou informar. Cando faga, vou informar. E xa dixen agora os motivos polos que ainda non o fixen. E, ademais, voulle dicir unha información, para que o sepa. Vai ir por doble vía. Penal e civil. Doble vía. Penal e civil. Así que, eu non sei se alguén algún día terá, pois desearía que se hubiera pasado páxina. Eu non. Eu non a vou a pasar. Porque unha mentira non pode causar tanto daño. Un invento non pode causar tanto daño. Un montaxe non pode causar tanto daño. Por tanto, isto non pode salir gratis. E eu estou convencido que a justicia non o vai deixar quedar gratis. Estou convencido. Os tempos son os que son. Os tempos son os que son. Por suposto, vostede que cree? Que a mí me gusta alargar isto no tempo que for un chicle. Non, iso fan vostedes. Alargan o chicle hasta a vez se rompe. Eu non. Pero os tempos son os tempos, reitero. Por tanto, non se preocupe vostede. Eu espero que cando se rexistre isto, pois vostede aplauda. Vostede aplauda, porque espero que faga ese aplauso. Eso espero, E, de logo, falar de equilibridade moral, ten tela, Ten tela. Non sei o que entendo por equilibridade moral. Claro, cada un entende o que entende. Entonces, pois, en fin, non vou entrar eu neses xogos, pero, claro, estas cousas convén que queden claras. Vamos a meter a votación, en primeiro lugar, o punto 2,
é a proposta da alcaldía sobre a declaración que propuxo a FEGAN. Votos a favor? 10 votos a favor. Votos en contra? Non hai. Abstencións? 7 abstencións. Votamos agora a moción do BNG, punto número 10, sobre o mesmo asunto. Votos a favor? 13 votos a favor. Votos en contra? 4 votos en contra, non hai abstencións. Pasamos ao punto 3, que é un expediente para prestar aprobación á modificación do punto 7 da adenda de modificación da prórroga do convenio entre a Confederación Hidrográfica Miño-Sil, o Concello de Monforte de Lemos, sobre a financiación, execución e entrega das actuacións de restauración ambiental e construción dunha senda pionil nas marxes dos cauces das Malloadas, Río Porregato da Penela, Zapardiel e no entorno do núcleo de Monforte de Lemos. Dictamen da Comisión, por favor. O dictamen é favorable á proposta, con 6 votos a favor do señor alcalde e dos concelleiros e concelleiras do Grupo Municipal Socialista e 4 abstencións do concelleiro e da concelleira do Grupo Municipal do Partido Popular, do concelleiro do Grupo Municipal do BNG e do concelleiro do Grupo Municipal Experta Monforte e Grupo Mixto que se somete a decisión plenaria. Moitas gracias, señor secretario. Como xa se informou na comisión, e teñen vostedes na documentación, o que se trata aquí é de traer a pleno unha proposta que nos fai a Abogacía do Estado, e que hai que cambiar casi nada, un textiño as palabras do texto, porque por seguridade xurídica parece que hai que facelo así, por tanto, isto non implica nin modificacións de outro tipo, simplemente do texto, sobre todo que ten que ver con registro nese organismo de registro de convenios e, por tanto, isto é do que se trata. Non sei se hai alguna intervención. Sí, don Germán. Si nada, nos imos a votar favorablemente, pero a mí o que me gustaría, se me permite, señor alcalde, eu, cando lle estaba falando desos 22.000 euros, é do seu sueldo. Non lle permito porque non ten nada que ver. E hai unha cuestión, e xa lle digo, vais a ter que ciñer a cuestión e, senón, perderá a palabra. Unha cousa é falar dun asunto e, bueno, pois, dar unha volta por a agricultura como dicimos a veces, e outra cousa é xa de frente non referirse para nada ao punto orden do día. Don Emilio, renuncio turno de Acate. Renuncio turno. Moi ben, pois sometemos entonces a votación esta proposta. Votos a favor? 11 votos a favor. Votos en contra? Non hai. Abstencións? 6 abstencións, PP e BNG. Pasamos ao punto número 4, que tamén é un expediente para prestar aprobación á segunda adenda de modificación da prórroga do convenio da Confederación Hidrográfica Miño-Sil e o Concello de Monforte de Lemos para a financiación, execución e entrega de melloras do saneamento e depuración do polígono industrial de Rouredo. Como vostedes xa se informou tamén, isto é un acordo que se chegou coa Confederación para aumentar o convenio que hai da depuradora e aproveitar estas obras para renovar todo o saneamento do polígono, facer a separativa, pluviais e residuais, que valora o calculou a Confederación que costaría casi 1 millón de euros, 930.000 para ser exactos, e ese é o que se trae aquí a aprobación, por lo tanto, quedaría totalmente renovado o saneamento do polígono industrial do Rouredo. Non sei se hai alguna intervención. Sí, don Germán. Sin nada, solo para decir que nós vamos a votar favorablemente e felicitalos, porque efectivamente eso é moi positivo para o polígono e tamén para a depuradora. Nós non temos ningún problema, por suposto, en que quede sido claro. Por moita gracia, don Germán. Don Emilio, renuncia, don Enecati. Vale, pues ten a palabra. Antes de entrar a isto, unha alusión rápida, e non se preocupe que cando faga esas accións recibirá o meu recoñecemento, que lle quede claro. Señor alcalde, además voulle dicir unha cousa, eu lle admiro moito por moitas cousas, e admirolle porque ten unha facilidade tremenda de contar as cousas dunha maneira extremadamente positiva, sempre. É verdad que xa lle dixemos moitas veces aquí,
no anterior mandato tivo un bon mandato onde fixo moitas cousas e o recoñecemos, pero que agora ademais bueno, sabemos que non, pero bueno, vostede se esforza en vender que sí, eso yo admiro e gustaríame aprender de vostede eso, porque mire, neste asunto en concreto, que sacou unha nota de prensa para decir que conseguiron 1 millón de euros máis, melloraron, tal, cunha foto bella, por certo. E nos, lendo o convenio, vemos que o que pasa é que é necesario ejecutar unha obra complementaria consistente na construción y mejora de la red separativa de aguas pluviales residuales en el polígono de Reboredo, así como su desconexión de la EDAR, por lo que se debe incrementar, es decir, aquí parécenos que era algo necesario de facer, que non se tivo en conta ao principio e que ao final pois hai que incrementar os cartos, vaise prorrogar máis todavía ao final do proxecto, é dicir, nós non o vemos como unha consecución dun millón máis, o vemos máis como un erro que houve dun proxecto, pero bueno, tampouco somos nos expertos en inxeniería hidráulica, entonces chámanos relativamente moitísima atención esa facilidade que ten de sacar unha nota de prensa onde, pois, este tipo de cousas incluso lle saca ese partido positivo. Que conste que, se realmente rematan esas obras, tenemos en conta, nos, igual que fiscalizamos todo o que promete e non cumple, tamén vamos a recoñecer o que consigue facer. Era o único que queríamos decir, nos absteremos, porque saben que últimamente, cando traen modificacións de expedientes propios, ainda sendo vos, preferimos absternos, pois, bueno, porque a veces son expedientes, repito, que nos parecen complicados, o mellor de ter unha... Vamos, non queremos ser cómplices de que exista un erro ou calquera outra cousa, nos abstemos, por suposto, se isto vai ser mellor para o polígono, pois estupendo. Nada máis e moitas gracias. Pues moitas gracias, don Germán. Segundo turno. Renuncia, don Emilio. Doña Cati. Moi ben. Bueno, pois fíxome gracia, doña Cati. Dice que é unha foto bella, para que vexa que non nos importan as fotos, que colleron unha foto de archivo, pois fíxese vostede. Podíamos sair dali, como fai vostede, que vostede fai muchísimas fotos, sempre se coloca onde hai un grupiño, aí está doña Cati. Bueno, que non lle critica, a mí non nos coitarán criticar as súas fotos, jamás. Non, bueno, é un comentario a raíz do que dixe vostede, unha foto bella, é como xeito despreciativo. Bueno, pois é unha foto normal e corriente. Bueno, eso por un lado. Por outro lado, dice que hai cousas que prometo non cumplo. Eso non é mentira. O sea, eso non é mentira. Dígame vostede que cousas eu prometín e non cumplín. Outra cousa, usted está confundindo cousas que levan tempo os trámites administrativos. Claro, voulle poñer un exemplo, xa lle puxen moitas veces. Estamos a punto de acabar os trámites administrativos para facer a ponte do Malecón. Estamos a punto. A punto. Incluso, agora estou esperando cambio de opinión, porque a Xunta de Galicia deu-nos o permiso. O seu goberno, o goberno que usted apoia, deu-nos o permiso. Por lo tanto, se fora tan malo como aquilo de salvemos el Malecón, se eso fora malo, non nos daría o permiso a Xunta. Non nos daría o permiso. Moi ben. Pois agora é cuestión de, non sei se un par de meses ou 3, pero falta que a Confederación, porque xa lle contestamos ao último requerimento, xa non hai máis, e a partir de vamos licitar. Canto tempo leva isto? Pois mire, desde que empezamos os primeiros trámites, o primeiriño, cando sacamos aquele concurso de ideas, pois levan 4 ou 5 anos mínimo. E non foi por culpa nosa que non acabáramos antes, non é. E pasou o mismo que a playa fluvial. Eu, se quero, despois xa lle vou explicar. Sí, xa lle vou explicar, non se preocupe. E vai dicindo a Xunta que se mova. Non, oiga, por que a Xunta de Galicia, en vez de conceder unha avaliación ambiental simplificada, concedeu a ordinaria, que leva moito máis tempo? Por qué? Para unha dotación que está en un terreno agrícola, que está a matorral e que non ten nada que conservar ambientalmente. Non ten nada que conservar. Por tanto, doña Cati, dígalles que vayan colaborando. Sabe vostede, voulle dicir unha cosa, doña Cati, é que é increíble. Mire, no parque do hospital, que como vostede sabe, temos que facer un plan especial que se está facendo para legalizar o parque, porque alguén dixo que había que facelo, pois estupendo, facémolo. A Xunta de Galicia deu-nos o permiso para entrar desde a rotonda
por onde se entra. E cando se fixo, temos o escrito aí. Pois agora outra persoa distinta dixo que non. Claro que nos enseñámoslle, mandámoslle agora o permiso que xa tiñamos. A ver como justifica que agora non e antes sí. A mí parece un pouco raro isto. Pois isto que fai? Alargar as cousas. Alargar as cousas, doña Cati. E iso podemos enseñar cando queira, Os documentos están aí, podes enseñar para que usted vexa que efectivamente están entorpecendo. Están entorpecendo. Igual que nos decía a Xunta, oiga, vostede está salindo da área recreativa para a área fluvial a carretera de Lugo. Non, é que é mentira. Oiga, esa dotación vai salir á pista do canal. Quen sale a carretera de Lugo é a pista do canal, non nós. É que, de verdad, non me digan que non torpedean. Torpedean é moito. Por lo tanto, que as cousas claro que levan tempo, pero cumplimos. Non se preocupe que vamos cumplir. Aponte agora, e cando acabemos con todo este trámite administrativo, se quede con todos os meses que leva cada cousa, pois faremos o resto tamén. E dice vostede, que lle encanta como transmite as cousas, porque non sei que, vostede tamén transmite ben, Vostede tamén transmite ben. A veces dice, posiblemente, porque, bueno, en fin, pero estou convencido que a veces dice cousas que non diría se non estivera no acto político. Seguro. Pero vou dicir unha cousa. Dice, non, é que era necesario facelo. Home, claro, senón non faríamos. Estamos tontos, ou que? Claro, que facémoslo porque é necesario. Pero tamén era necesario cando gobernaron vostedes, porque isto leva 40 e pico anos aí. E o goberno que hubo despois tamén. Fíxese se era necesario cando hubo o goberno anterior a mí, que para cadar, vostedes miren que tiraron de para cadar non está en Monforte por culpa de non sanearlle as augas residuais. E as augas residuais se podían haber saneado perfectamente. Oiga, mire como fixemos unha depuradora para o Porto Seco, e non tínhamos que facer ya. Mire como melloramos a depuradora que había no Polígono Vella e agora estamos facendo unha nova. E houber estado aquí para cadar. Pero hai un escrito da alcaldía de entonces donde dice que non se poden sanear as augas residuales. E se iso é así, o que non se pode é recalificar os terrenos. E nos terrenos que non están como industriales non se pode poñer ninguna empresa. E iso explicarei onde faga falta. E cos papeles por diante, porque están firmados. Están firmados. Así que, doña Cati, claro que facemos as cousas cando son necesarias, hombre, senón as faríamos. Igual que a veces me acusa de asfaltar moito, e despois dicime que teño outros sitios abandonados. Hombre, non, unha cousa é incompatible ca outra. Pero non se preocupe que vamos a ir arreglando. Por certo, xa lle digo que saiu publicado, vería usted o viernes, publicado no Diario Oficial de Galicia, que saiu publicado o acordo do Consello da Xunta polo que aprobaba o acordo co Concello de Monforte para a cesión de unhas calles que eran da Xunta e agora pasan a ser municipales. Bueno, pois trataremos de poñerlas como hai que poñerlas, porque algunhas están que arreglamos nós e abrirnos un expediente por arreglar unha calle, menos mal que pois pararon, outra non lle fai falta e outras dúas igual lle fai falta. Así que, doña Cati, de verdad, eu entendo que vostede ten que intervir. Entendo porque políticamente xa sei que hai que facelo así, igual que se fai no Parlamento, onde sea. Pero me acusarme de cousas que non son, eso non está nada ben. E vostede sabe. E que dice aquel, oye, mira, é que mentir é pecado. Bueno, pois entonces se un é un bon cristiano, non pode mentir. Non pode mentir. Bueno, sometemos a votación o punto 4 en relación que ca adenda o saneamento do polígono do Reboredo. Votos a favor. 13 votos a favor, votos en contra, non hai, abstencións, 4 abstencións do Grupo Popular. E pois esteño. Bueno, pasamos ao punto 5, que é comunicar á empresa concesionaria FCC Aqualia S.A. de acordo ao establecido na cláusula 2.3 do contrato que finalizará no prazo de un ano.
O contrato é de abastecemento e de saneamento. Ditamen da Comisión, por favor. O ditame é favorable á proposta, con 6 votos a favor do señor alcalde e dos concelleiros do Grupo Municipal Socialista e 4 abstencións do concelleiro e da concelleira do Grupo Municipal do Partido Popular, do concelleiro do Grupo Municipal do BNG e do concelleiro do Grupo Municipal Experta Monforte Grupo Mixto que se somete a decisión plenaria. Moitas gracias, señor secretario. Como xa explicamos na Xunta, na Comisión Informativa, mellor dito, no propio contrato establece que antes de dar por rematado o contrato, un ano antes, hai que comunicarlo á empresa fehacientemente, así o dice, e, por tanto, como é un contrato que emana do día, emanou do pleno, ten que ser tamén o pleno o que faga esta comunicación. Así que, desde o día de hoxe, ou mañá, cando se comunique, pois no plazo dun ano rematará a prestación de servicios desta empresa co Concello de Monforte de Lemos. E, mentras tanto, pois saldrá o concurso para unha nova adjudicación á empresa que gane o concurso. Pode ser calquera empresa, a empresa que gane o concurso. Bueno, non sei se queren intervir, don Germán. Renuncia a turno. Don Emilio. Grazas. Moi boa tarde a todos os presentes. A mí non me gusta ser a cusica, como dicíamos no colexio, pero do mesmo xeito que acumularon a nosa iniciativa con outra proposta do goberno, tamén se pudo haber feito esta con outra iniciativa que ven ao pleno, porque ven falarse do mesmo. Isto ben dado, nos vamos a votar a favor para que canto antes se acabe este, tiño dito máis unha ocasión, este mal soño que tivemos durante 25 anos, deste contrato, non da empresa en sí, porque a empresa ao fin e ao cabo ven facer o seu traballo, ven a ganar cartos, ven a facer a súa feira, sempre que haxa quen llo permita. E naquela época, pois, permitiuse. Levamos falando moitísimo anos, iniciativas moitas e varias de varios grupos políticos para con querellas incluídas a contra a empresa para poder que se faga cargo de alguna obra como se fixo. 25 anos que esas protestas, esas queixas facíamos aquí dentro, pero que nos últimos 10 anos, sendo generosos, 12 anos, 13 anos, aparte diso, pois as roturas que estamos a sufrir a diario. É certo que o contrato fala no artigo que reza na iniciativa, pois nese artigo 2.3, e leo textualmente: al producirse el vencimiento del contrato, el Ayuntamiento dispondrá, si lo cree oportuno, de una prórroga forzosa de hasta 6 meses. La comunicación, en el sentido que se efectuará de forma fehaciente y con una antelación mínima de un año a la fecha de vencimiento del contrato original o del prorrogado en su caso. Cando aquí dentro de negar, tanto públicamente como aquí nesta Cámara, dixemos que a idea que tiña o alcalde era de facer unha prórroga, pois agora ves, sí, prórroga forzosa. Claramente pon o contrato, eu non estou inventando nada. De unha prórroga forzosa de hasta 6 meses. Se isto se houbera previsto fai un ano cando se remataba o contrato, eran, pois, outros 6 meses que levábamos de ventaxa, gañados. Agora falan de que se van a facer, que xa está encargado o informe xurídico para o novo contrato. Pois, quedanos un ano. A nosa proposta de inicio sería a remunicipalización. Pero, como vemos que eso non se vai levar a cabo, pois esperemos que canto antes teñamos as bases do contrato enriba da mesa, podamos participar todos disto, porque aquí ese informe habrá que tamén ainda debatilo con tempo, porque este contrato non se fai dun día para outro e dunha semana para outra. Leva tempo, porque agora habrá que ver o que se debe dunha parte, o que se debe outra, algo que nós levamos a fai uns plenos, creo lembrar, que deixamos a esta Cámara, e se votou en contra, e despois, aos pouco tempo, se dixe que van facer un informe técnico para o novo contrato. Nese informe técnico aparecerán tamén todas esas eivas que
e todas as débedas que hai da empresa actual e do Concello, no caso de habelas, porque antes de que durante este ano que queda de contrato desta empresa, se hai que reclamarlle algo, facelo canto antes. Non vou estender moito máis porque depois na outra iniciativa volveremos a falar do tema. Moitas gracias. Grupo Popular, don Iván. Boa tarde, alcalde, concelleiros, funcionarios e público que nos acompaña tanto neste salón como na casa por streaming, como ben dixo vostede. Nós tamén imos a votar a favor desta proposta porque, por un lado, así o establece a Lei de Contratos do Sector Público, que recolle que nas concesións de servicios hai que avisar un ano antes de que rematen, e tamén o pliego de condicións administrativas particulares desta concesión tamén recolle isto mesmo. Pero este grupo municipal quere manifestar que o que estamos aprobando a día de hoxe débese a unha neglixencia da xestión do actual equipo de goberno. E agora vou explicar por qué. E non se enfade, ni poña, ni se ría, porque a mellor, eu non entendo moito, vostedes entenden moito, pero bueno. O equipo de goberno, sobre esta concesión, sempre presumiu continuamente da súa boa xestión e do mal que o fixeron os gobernos anteriores. Está de acordo comigo. Faltáronnos de escoitar neste salón de plenos que todos os problemas desta concesión débense ao PP, cando se fixa a concesión, e a 2 anos nada máis escasos que estuvo a cargo da mesma. Tamén se fala da nefasta gestión que fixo o goberno de BNG, que ata tivo extraviada a concesión que non a topaban, por un cambio de nome da empresa, e ali a perderon tamén vostedes participaron nesa xestión, pero a neglixencia desta alcalde, se non é similar, é maior. Leva 11 anos ao frente do Concello, e non se percata ata hoxe que tiña que haber comunicado a concesionaria con un ano de antelación o remate da concesión. Iso é o que eu entendo do pliego e do informe que presenta o secretario. En fin, vostede catalogará isto, como están catalogando xa, como un despiste sin importancia, unha risa, igual que, como ben dixo, os problemas que temos de averías de abastecemento, o que gastamos no canon de servicios, incluso, cando se lle solicitou os volúmenes que se potabilizaban e os volúmenes que se facturaban, tardou un montón de tempo en darnos eses datos, cando unha concesión deste calibre se debería estar, xa non digo día a día, sabendo todo ese dato, pero polo menos cada semana ou cada mes. Bueno, resumindo, o Concello tiña que haber notificado a empresa o final do contrato antes do 7 de xuño de 2025. Non é certo? E para iso, o que estamos aprobando hoxe, tiñámoslo que haber feito no pleno do 26 de maio do 2025 ou antes, cousa que non se fixo. E nada máis, simplemente era manifestar o que acabo de ler. Teñan en conta que vamos, evidentemente, votar a favor desa renovación, porque así o establece a Lei de Contratos do Sector Público e ao pliego de prescripcións desta concesión. Nada máis. Pois moitas gracias. Don Germán, que é o segundo turno. Renunciou a outro, que é o segundo turno? No. Don Emilio. Así, pensei, usted... Xa cerro, non se preocupe. Non, xa está aclarado o tema. Compartimos todo o que dixo o compañero do Partido Popular, que eso, entendíamos o que eso tiña que haberse feito antes. De feito, o ano pasado, pois, no mes de abril ou maio, nosotros fixamos esa pregunta no pleno para sabelo, e agora, pois, a veces o tempo é teimudo, e venos dar razón. Gracias, don Emilio. Don Iván, renuncia ao turno. Bueno, pues brevemente, don Emilio, a ver, isto non é unha prórroga. Por moito que o contrato poña unha prórroga, por exemplo, o que se fixo co contrato do lixo, que se prorrogou por 10 anos, é dicir, duplica o mandato, como se agora hubiéramos feito outra prórroga deste tipo con Aqualia. E ese eu sempre dixen que non. Sempre dixen que non. Por tanto, prórroga non hai, é certo que vai un pouco máis tarde do que pode ser, do que se podía comunicar a finales do ano pasado, pero non hai unha prórroga. máis alá de que, efectivamente, no contrato se pon unha prórroga de 6 meses, en fin. Bueno, iso pasa con calquer contrato. Iso pasa con calquer contrato. Non se preocupe que cando teñamos os borradores, xa yo dixen, porque isto é en plural, non é un borrador, hai varios. Cando teñamos todos os documentos que ten que elaborar esta consultora, serán compartidos con todos vostedes, non se preocupe, serán informados para que se queren facer algunha aportación a poidan facer,
Lógicamente, si desde o punto de vista, tamén iso sempre é así, de quen goberna lle parece razonable, pois os incluiremos. E se non, non. Isto é como as emendas aos presupostos da Xunta de Galicia. Algúnas aceptan e outras non. Por qué? Porque en base ao criterio de quen goberna. Pero eso pasa en todos os gobernos, en todos os sitios. Podemos buscar calquer goberno de calquer color, a ver se iso é así ou non é así. Así que non se preocupe que usted e todos que terán esa información chegado o momento. Lo que va, gracias polo apoio, pero mire, nós non participamos daquela xestión. Usted pode dicirlo as veces que queira. E eu vou dicir o mesmo sempre. Eu nunca fui un concelleiro delegado de servicios. Nunca. E eu, igual que fixe na Diputación, que fago sempre, respeto os acordos e a autonomía das partes. A mí, ao mellor, non me respetar. Teño informes, incluso, informes que podo enseñar onde non se me respetou. Ao revés, sí. Ao revés, sí. Por tanto, eu son corresponsable solidario? Sí. Porque formaba parte dun goberno. De xestión directa? Non. E non fixemos ese contrato a Qualia. Eu tampouco o culpa a usted non estaba aquí, pero foi o seu partido que non fixo. E foi un contrato que, lamentablemente, deu problemas desde o principio. Porque incluso de cara ao partido que adxudicou o contrato, non lle cumpliron as inversións que tiña que haber cumplido nos 2 primeiros anos. Eran 3, pero alguna tiña que haber cumplido. Ni siquiera lle cumpliron a quen lle adxudicou o contrato. O sea que fixese vostede, fixese vostede. E cando empezouse a cumplir? Cando nos levamos aos tribunales. Foi este alcalde, este goberno, que nos levou aos tribunales. E agora, salvo, como decía don Emilio, a ver se deben algo, salvo que nos demandábamos que era maior número de intereses dos que nos concedeu o xulgado, e ainda está sin acabar, pero que era diñeiro sin intereses, se temos en conta o que lle reconoceron en xunta de goberno antes de chegar á alcaldía, que eran 700 e pico mil ou 800.000 euros, o resto invertiuse no hospital e na traída xeral da auga. Eso está invertido. E así está reconocido en sentencia. Por tanto, agora, a ver se temos máis suerte. A ver se temos máis suerte, facemos uns pliegos de uns estudios económicos, etc., que nos permitan que se unha empresa que se adxudique, que sea, que salga ganadora, non cumple, se pode ter atado máis corta e máis eficazmente co que estaba con esta. É o que temos que tratar de procurar, porque outra cousa non podemos, pero tratar de axustar o máis posible, que se non cumple, teñamos por onde pedirlle responsabilidades. Pois moitas gracias polo seu apoio. Sometemos entonces a votación este punto número 5 en relación coa comunicación á empresa concesionaria da Qualia de que dentro dun ano financiarán os seus servicios co Concello de Monforte de Lemos. Votos a favor? Por unanimidade. O aprobase por unanimidade. Pasamos ao punto 6, que é unha proposta da alcaldía de nomeamento de representante no patronato da Fundación dos Ferrocarriles, que parece ser que o patronato modificou os estatutos, entonces nos solicitan que nomeemos ou designemos novamente o representante do Concello neste patronato. Xa estaba participando nesas reunións doña Gloria Prada e a proposta é exactamente a mesma, que siga formando parte dese patronato da Fundación dos Ferrocarriles a tenente alcalde doña Gloria Prada. Non sei se hai alguna intervención. Bueno, perdón, dictamen da Comisión. O dictamen é favorable á proposta, con 6 votos a favor do señor alcalde, dos concelleiros e concelleiras do Grupo Municipal Socialista e 4 abstencións do concelleiro e da concelleira do Grupo Municipal do Partido Popular, do concelleiro do Grupo Municipal do BNG e do concelleiro do Grupo Municipal Experta Monforte Grupo Mixto que se somete a decisión plenaria. Pues moitas gracias, señor secretario. Alguna intervención? Non hai. Sometemos entonces a votación. Votos a favor? 13 votos a favor. Votos en contra? Non hai. Abstencións? 4 abstencións do Grupo Popular. Digo, para diferenciar do resto dos votos, que se sepa que se vota a favor.
Punto 7. É unha moción do Grupo Municipal do Partido Popular para instar ao equipo de goberno a elaborar un plan de actuación municipal ante o risco de inundacións en Monforte. Dictamen da Comisión, por favor. Dictamen favorable á proposta con 3 votos a favor do concelleiro e a concelleira do Grupo Municipal do Partido Popular e do concelleiro do Grupo Municipal Experta Monforte Grupo Mixto e 7 abstencións. Do señor alcalde e dos señores concelleiros do Grupo Municipal Socialista e do concelleiro do Grupo Municipal do BNG que se someta a decisión plenaria. Pues moitas gracias. Para expoñernos a iniciativa, ten a palabra a doña Cati. Moitas gracias, presidente. Presentamos unha moción onde reproducíamos o contido exactamente igual na exposición de motivos, ademais así o expresábamos, doutra moción que se debatiu o pasado mes de decembro do ano 2024. A iniciativa naquel momento viña propiciada polas terribles consecuencias da Dana de Valencia, porque ninguén quere que se reproduzca esta situación en ningún sitio máis. Recentemente vimos de sufrir constantes borrascas que aumentaron o nivel dos ríos e provocaron incidentes en inmobles, estradas e outras circunstancias. Fenómenos de natureza que se volven cada vez máis extremos, pois agora choivas extremas e logo en verán sufrimos incendios como os que sufrimos este pasado verán e hai que estar preparados. Déxeme que mencione algunhas reflexións daquela iniciativa defendida polo meu compañeiro Iván naquel pleno, reflexións que ao final son de total actualidade. O incremento de fenómenos do tipo cicloxénesis explosiva con choiva e ventos moi fortes de formación moi rápida, así como precipitacións de gran intensidade e pequena duración, provocan que o solo non teña tempo de saturarse e se produza escorrenta de tipo torrencial. Se a isto engadimos deficiencias na rede de saneamento e falta de limpeza de cunetas e desagües, podemos sufrir inundacións en calquer punto do noso territorio. Segundo a Confederación Hidrográfica do Miño-Sil, a área hidrolóxica de Monforte é a segunda con máis tramos de río, algo máis de 60 km en zona de risco de inundacións na cunca do Miño-Sil. Quero poñer en valor aquela iniciativa moi técnica do meu compañero Iván, onde explicaba os riscos que se podían ter. Non quero ser tan técnica, quero ser igual máis populista, se cabe, pero non carroñeira, como me chamou o alcalde na radio. Populista porque xa sei que sempre é político, non se preocupe que por eso non pasa nada, non vai a chegar a Sagro Río. Mire, o xoves 5 de febreiro, Monforte amanecía con pequenas inundacións en barrios próximos e regatos. Por suposto, non se lamentou, afortunadamente, ningunha vida. Vou estou segura que Monforte vai ser moi difícil, hai que estar precavido, vai ser moi difícil que suceda o que aconteceu en Valencia fai un ano. Pero é certo que a xente colleu medo, porque é inevitable cando pasan estas cousas. O certo é que aquel día nos esperábamos outra actuación do equipo de goberno. Vostede saliu en rolda de prensa, falou outra vez dun megaproxecto e demais, cando había xente quitando auga dos baixos, reclamando ao Concello máis atención e, sobre todo, unha cousa que nos alertaron. O problema xa non é o río Cabe, porque o río Cabe, nos vamos poñer en valor que un alcalde do Partido Popular drenouno no seu día e se impediron inundacións que había antes no centro da cidade. O problema está sendo nos regatos máis pequenos. E logo tamén esa controversia que existe competencial de si deben limpar esos regatos o Concello ou debe limpalo a Confederación Hidrográfica Miño-Sil. O certo é que non están limpos correctamente. Entonces, chegan estas semanas de choivas e prodúcense pequenos desbordamentos. Por suposto que non hubo que lamentar, por iso cando vostede me dixo que era carroñera política, que aproveitaba a situación, non. Eu estaba alertando nunhas preocupacións que a min tamén me transmiten. E me consta que a xente que a mí me transmite esas preocupacións tamén as transmitiron a vostedes. Non pode ser que a xente teña que pagar do seu bolsillo a limpeza dun regato. Non pode ser, señor alcalde, non pode ser. E non digo que igual sexa a súa competencia, porque está claro que vostedes, se non me equivoco, teñen que limpar o que pasa por tramo urbano. Pero Monforte, sabemos a idiosincrasia que ten urbanística, que hai moita población, moitas casas que igual se edificaron fora de tramo urbano, que pasan regatos, igual hai que estar a Confederación Hidrográfica. Vostede outro día dixo que non traballaba no Parlamento. Pois xa lle digo que estou presentando unha iniciativa precisamente para instar a Confederación Hidrográfica a facer traballos de limpeza, precisamente por este asunto, porque non é tanto que se poidan lamentar vidas humanas, pero sí é o nerviosismo que se lle pode acarrear a un cidadán
é a molestia de que teñen eles que do seu bolsillo pagar a limpeza moitas veces desos troncos que están neses regatos e que moitas veces se desborda a auga aos camiños e que moitas veces entra auga nos baixos. Por eso creemos que é de actualidade volver a traer esta iniciativa. Precisamente, en esa iniciativa que traía o meu compañeiro, que eu reproducín na exposición de motivos, falaba do seguinte, decía: a Consellería de Presidencia, Xustiza e Deportes, mediante resolución do 18 de outubro de 2024, publicou o Plan Especial de Protección Civil ante o risco de inundacións en Galicia. En dita resolución, recóllese que o Concello de Monfortelemos ten risco potencial significativo de inundación. Segundo dito plan, aínda que un concello clasifícase de risco baixo con perigosidade media baixa e risco medio baixo, sí que se recomenda a redacción correspondente do Plan de Actuación Municipal ante Inundacións. Naquel momento nos dixeron que xa existía un plan de emerxencias, pero de verdad, creo que dadas as circunstancias, tal e como están os regatos da cidade, creo que sí que sería interesante, tal e como veñen os tempos, e as semanas que vimos de vivir, creo que sí que é importante preparar algo específico de inundacións. Mire, vostede moitas veces cando hai algo, por exemplo, festas patronais, publica unha nota de prensa onde hai un operativo de seguridade coa Policía Nacional, cos bombeiros, parecenos ben. Pois votamos de menos eso, o mellor con estas circunstancias. Pois un operativo do Concello cos diferentes operativos de emerxencias para axudar a cidadanía. Xa remato lendo a proposición de motivos, ou se quere, pois xa deixo para ler no seguinte turno de palabra. Moitas gracias. Moitas gracias, doña Cati. Don Germán. Sí, isto xa se debateu fai relativamente pouco e estaban que si, efectivamente, xa tiñamos este plan ou non o tiñamos, un plan municipal ou xa iba dentro de inundabilidade, etc. Cando ven moita chuvia e as cunetas non andan unha cousa e outra, pois, efectivamente, nós, por exemplo, tivemos que avisar a Diputación a Obras e Vías, echamos Obras e Vías e polo menos xa o teñen apuntado. Efectivamente, non estaría de máis ter algún plan de inundabilidade porque efectivamente non sabemos o que vai acontecer, pero é certo que recoñecemos que é unha pérdida de tempo estar permanentemente co mesmo tema. Si é certo que nós vamos a apoiar esta moción porque é certo que todo o que sea en positivo, entendendo que hai zonas que son inundables e hai zonas de maior e menor risco, si sería bon ter un plan para todas estas actuacións. Bueno, gracias, don Germán. Don Emilio. Grazas, ben. Aquí hai que diferenciar entre o que é a previsión e o que é, digamos, a emerxencia que se poda ocasionar dunha especie de dana ou dunha cicloxénesis ou dunha chuvia torrencial ou como queran chamar. Ese plan especial de protección civil ante o risco de inundacións de Galicia, que é o INUNGAL, que é unha resolución da Xunta de Galicia do 24, pois sí, falase recomenda esa relación correspondente dese plan de actuación municipal ás inundacións. En competencia en emerxencias están compartidas entre a Xunta, os concellos, incluso o Estado, dependendo do nivel de alerta que haxa e dependendo do nivel de risco. E diferenciar unha cousa, ou da limpieza, ou da previsión, porque nun plan de emerxencia, nun plan deste tipo, vai falar do que é a prevención e tamén, moi importante, de como se vai a tener despois. A propia iniciativa fala que se especifique os procedimentos de información e alerta aos monfortinos. Creemos que isto debe de facer, parece que escarmentaron o Partido Popular, non vostedes que están aquí, que escarmentaron da desfeita que pasou en Valencia e máis vale previr que depois ter que curar. E supoño que ali tamén terían planes, sobre todo unhas zonas castigadas habitualmente por torrences, e creo que seguramente tamén tiñan eses plan de todo ese tipo de plans e de documentación
pero serviulles tristemente de ben pouco. Creemos que se debe de ter ese plan que se debe de facer, apoyámoslo outra vez, seguimos facendo, independentemente de que as competencias, repito, se sean compartidas. E aquí hai que saber que é certo que hai moitas zonas de Monforte que antes non eran inundables, non inundables, sino a zona inundable marca, ou hai un plan de inundabilidade de Monforte que xa ten unhas liñas mestras, por chamarlle de un xeito. O que pasa que agora, pois, cada ano, pois, en función das obras que se fagan, pois hai edificios que entra auga nos baixos, a que antes non entraban, hai zonas, non me vou a poñer a nomear as zonas unha por unha porque botaríamos aquí un cacho e non avanzaríamos moito, non? Aquí ben dado tamén que no seu día construíronse en calquer sitio, en cauces de remos, en cauces. Eu lle vou poñer un exemplo. Este ano, mira que botou chovendo tempo, na Rúa Ourense había un regato, un rego fondo, que viña que traía auga dende a zona da Cruz Roxa, máis ou menos. Pois onte, ou esta semana, estaba prácticamente vacío. Non circulaba, porque en algún momento, sobre todo, e xa non vou dicir de facer obras públicas e demais, que se tiña que haber valorado de outra maneira. E isto pasou. Tamén se valoraba, fai pouco tempo atrás, falouse aquí do canal de regadío, dunha serie de inversións que vai haber, e se sondeou, ou se falou, por enriba, de que había posibilidades, ou había unha previsión de un estudio logo, para pechar a marxa esquerda do río, a marxa dereita do río, a marxa dereita do canal de regadío, a marxa dereita do canal de regadío. Para entendernos, o canal que ven para Manuel Murguía. Se se enterra ou se tapa ese canal de regadío, independentemente que queden tubos por debaixo, andaríamos en piragua ou en barca como andan en Venecia, en góndolas como andan en Venecia. A cantidad de auga que soporta o canal de regadío, que se axuda moitísimo. Non vou aquí a estenderme moito máis, nin querer saber máis desto que a ninguén, porque ao fin e ao cabo a iniciativa hai que defendela por o que pon, e o que pon parece nos correcto, porque vai en aras de mellorar a vida da veciñanza dos monfortinos e das monfortinas, e, sobre todo, en previsión, en aras de prever que, pois, calquer tipo de tormento ou demais, pois, suframos en Monforte como sufrimos, pois, no ano 2023 a 2022, cos momentos que estamos aquí, pois, vivímoslo en carnes propias. Nos vamos votar a favor desta iniciativa. Pues gracias, don Emilio. Por el Grupo Socialista tengo la palabra doña Gloria Prada. Gracias, presidente. Buenas tardes a todos y a todas. Pues mire, efectivamente un plan de inundaciones es fundamental, y sobre todo en el concello de Monforte de Lemos por el río Cabe. Pero yo creo que ya, como bien dijeron, ya se debatió esta moción en un pleno anterior, y en ella la habíamos comentado que nosotros, este concello, no está desnudo. Aquí realmente hay un plan de emergencias municipales. Y yo quiero recalcarle a usted, doña Cati, en concreto, la definición de lo que es un plan de emergencias y, sobre todo, la definición que supone ese plan de emergencias para el concello de Monforte de Lemos. Bueno, pues mire, para no equivocarme voy a leérselo. Un PEMU, que es un plan de emergencias municipales, es un documento formal y estructurado que define, los protocolos, procedimientos y acciones organizadas para prevenir o responder ante situaciones críticas tales como incendios, inundaciones, desastres naturales y accidentes. Pues bueno, nuestro PEMU está orientado casi exclusivamente a actuar en caso de inundaciones, porque es el riesgo más grande que tenemos en Monforte, y también ante un riesgo de incendios. Y en él lo que establecemos y lo que se estableció fue los responsables del mismo, cómo se tenía que estructurar, organizar y demás en caso de una emergencia, aquellos tipos de actuación, las medidas de evacuación y primeros auxilios ante cualquier emergencia.
Y esencialmente el componente del plan es la identificación de los riesgos, las medidas preventivas y los protocolos de actuación. Pues bien, en nuestro PEMU aparece eso. ¿Cómo se tiene que actuar ante una posible inundación? Siendo, por tanto, el objetivo del mismo minimizar los daños y controlar las situaciones de emergencia. Y todo eso viene recogido en este PEMU que tiene el Concello de Monforte de Lemos. Pero bueno, usted en este momento pues llega tarde porque ya en el año 2025 el alcalde había previsto en esos remanentes destinar una partida importante a la elaboración de algunos planes, porque él prefiere singularizarlos, pese a que tenemos, ya digo, el plan de emergencias municipal enfocado en ese peligro que se podía prever la inundación. Que bueno, que ya se tiene inundado en Monforte, yo no sé, usted no lo recordará, ni yo tampoco, pero yo tengo visto fotografías en las que me parecía imposible que eso sucediera. Entonces, bueno, ahora mismo este plan de inundaciones singularizado, que va a ser más o menos lo que recoge el PEMU, se encuentra en el Departamento de Contratación. Pero además vamos a actualizar también el PEMU para evitar cualquier tipo de problema y para evitar que ustedes vengan aquí a decir que no tenemos esto y lo otro. Se va a actualizar ese PEMU. No haría falta, pero el alcalde ordenó expresamente que así lo hiciéramos. Pero además, pese a estar adheridos al convenio de la Xunta con SEAGA por el tema del plan de incendios, al cual nos adherimos al último convenio hace escasamente unos días, también vamos a intentar quitar un plan específico para el tema de los incendios municipales. Y pese a no ser obligatorio el plan de emergencias de transporte de mercancías peligrosas, también vamos a elaborar y también se encuentra en el Departamento de Contratación. Y también vamos a llevar a cabo la elaboración del plan de riesgo de inundaciones por rotura de presas. O sea que quédense tranquilos, todo está ahora mismo en el Departamento de Contratación, lo pueden comprobar llamando a la técnica de contratación, que ya le dirá que lleva encima de su mesa bastantes días. Entonces, todo esto lo vamos a hacer por beneficio de los monfortinos y de las monfortinas, y como comprenderá, la moción no la vamos a apoyar porque, ya digo, está ahora mismo en el Departamento de Contratación. Muchísimas gracias, nada más. Pues muchas gracias, doña Gloria. Segundo turno, doña Cati. Moitas gracias. Bueno, podían apoialas, se van a facer. Non pasa nada, o importante é que se pagan as cousas, sinceramente, de verdad, non pasa nada. Mire, señor Emilio, cando decía que a xente construía en calquera parte. Monforte, falamos moitas veces aquí, a dificultade de facer un pexón, a dificultade, como está extendida a cidade, non? As dificultades que entraña todo eso, pero é que tamén hai unha cousa, tamén o dixo a señora Gloria, Monforte é un humidal. É que no pasado isto era auga, é dicir, aquí o señor alcalde dice que ten problemas para facer un pexón agora polas inundacións. Bueno, en fin, é dicir, hai unha realidade. Sí, que hai casas que se construíron demasiado preto dos regatos, pois pode ser, non lle digo que non, pero tamén é certo que é a realidade que temos urbanística e que hai que intentar pois limpar esos regatos. Vexo moi difícil construir lonxe dun regato nesta cidade, vexo moi difícil porque estamos totalmente atravesados. Entonces, bueno, pareceme ben que teñen ese plan de emerxencias, pareceme ben a exposición de doña Gloria, que dice que ven importante singularizar os plans, e máis que nada polas situacións na que estamos de extremidade climatolóxica. Tivemos os incendios moi preto este verano, afortunadamente a Monforte non chegaron, pero eu creo que todos nos asustamos moito nas pasadas festas patronais, cando recordo eu cando foi o día 15, que estábamos teñidos todos dun manto negro e de cinza. Entonces, bueno, pareceme ben que fagan esos plans, polo tanto non apoian a iniciativa, bueno, eso son cuestións políticas demais, pero se fan as cousas polo beneficio dos monfortinos, nos quedámonos satisfeitos e recoñeceremoslo, ademais. Moitas gracias. Gracias, doña Cati. Don Germán, renuncio ao turno. Don Emilio.
Brevemente, porque non falamos de... Cando se fala de construcción non se fala solamente de construir ao rabo dos regatos ou... Aquí hai cauces fluviales ou pluviales, hai escorrentías, non somente foi a construcción privada a que construíu encima dos regos ou cerca dos regos, tamén houve xestión pública que non se deixaron os pasos axeitados. Despois falaremos durante a iniciativa do tema da carretera, tamén vamos a falar algo parecido, e non é somente botar a culpa aos veciños. Aquí é claro que Monforte é un, que se pode construir en calquer lado. Aquí, históricamente, a fisonomía da cidade foi medrando en función de moitas necesidades. E carecer dun plan xeral de ordenación municipal pois fai que isto, agora mesmo, pois tiña máis agravantes. Non é outra cousa. O plan xeral, hai zona inundable, claro que sí. Que se pode fazer un plan xeral inda con zona inundable? Tamén. Habrá que explicar as cousas. Habrá que saber como hai que facer as cimentacións, como hai que facer as condutas. Non é somente o construir así, quedar solo por arriba. E non vou a entrar a debatir máis porque, repito, non ven pouco aporta a iniciativa. Muchas gracias, doña Gloria. Gracias, presidente. Bueno, yo quiero dejar constancia a todos los monfortinos que decirle que Monforte, el Concello de Monforte, cuenta con un plan de emergencias municipales debidamente estructurado, donde aparecen recogidos aquellos responsables que tienen que estar en ese momento en las emergencias y todas las actuaciones que se van a llevar a cabo. Lo que se va a hacer ahora es singularizar, o sea, desgregar de donde está, lo que está en el tema de inundaciones, pasarlo a un documento. Pero bueno, que queden tranquilos que realmente el Concello cuenta con el plan de emergencias, nada más. Muchas gracias. Turno de peche, doña Cata. El turno de peche moi breve para responderlle a doña Gloria, que entonces eu creo que sería importante que transmitisen máis á cidadanía esas tranquilidades, non? Cando surxen estas circunstancias, o mellor faltounos eso, non? Sí, o mellor falta, vostedes queixarse de que eu salgo moito nas redes, pois igual falta transmitir á cidadanía o mellor esa tranquilidade. Creo que non hai nada máis que decir despois do que dixo a señora Gloria, simplemente tamén aproveitar para que lle insten a Confederación Hidrográfica a que limpe o que é da súa competencia. Nada máis e moitas gracias. Moitas gracias, doña Cata, e sometemos a votación a moción do Grupo Popular. Votos a favor? 7 votos a favor, votos en contra? 10 votos en contra, queda, por tanto, rexeitada esta iniciativa. Pasamos ao punto número 8, que é outra moción do Grupo Municipal Popular para instar ao equipo de goberno a habilitar unha zona de baño para este verán. Dictamen da comisión, por favor. O dictamen é favorable á proposta, con 3 votos a favor do concelleiro con 3 votos a favor do concelleiro e concelleira do Grupo Municipal do Partido Popular e do concelleiro do Grupo Municipal Experto Monforte Grupo Mixto e 7 abstencións. Do señor alcalde, dos concelleiros e concelleiras do Grupo Municipal Socialista e do concelleiro do Grupo Municipal do BNG e que se somete a decisión plenaria. Pues moitas gracias. Para expoñer a iniciativa, ten a palabra outra vez, doña Caterina. Moitas gracias. Xa comentou vostede anteriormente que ia me aclarar unha serie de cousas e que ia culpar a Xunta de Galicia pola falta de axilidade nos trámites da praia fluvial. Mire, en febreiro de 2023, precisamente a 3 meses das eleccións municipais, presenta un proxecto faraónico que nos poñemos en dúbida que sexa necesario invertir esa cantidad de cartos para dotar a Monforte dunha zona de baño, que se convertiu, ademais, no seu proxecto estela durante a campaña, porque a xente se ilusionou con ese proxecto, e anunciou que os trámites tardarían 3 anos. Así está reflectido na nota de prensa que vostedes sacaron e que se pode ver na páxina web. Os 3 anos remataron. Deberíamos estar agora vindo, non sei se xa empezando, sí, os 3 anos, desde febreiro de 2023 a febreiro de 2026 pasaron 3 anos. E vostede agora me dirá, é culpa da Xunta de Galicia, polo que isto non se fixo. Mire, a Xunta de Galicia, vostede mesmo recoñeceu tamén xusto antes que lle deu os permisos para facer a ponte. Bueno, eu creo que se vostede fai as cousas ben, a Xunta de Galicia, vamos a ver, señor alcalde, igual que vostede moitas veces aquí dice que dependen moitas autorizacións e demais os expedientes que pagan os funcionarios, vostede sabe, como a min, que na Xunta de Galicia é igual,
que veña a conselleira de turno ou a directora xeral de turno a prevaricar, que sería prevaricar, decir, non, vou decir que non, que isto está mal porque me da gana a min. Sabe que eso non se pode facer. Se lle dicen que teñe que mellorar o que presente, os esbozos que presente, etc., será responsabilidade do Concello que non presenta as cousas correctamente. Eu creo que hai que ter fe nos funcionarios e fe, digo eu, de que non facemos nin vostede como alcalde nin o señor Rueda, os seus conselleiros, non fan as cousas deliberadamente para facer dano a ninguén. Porque, vamos, non é a primeira vez, recentemente lle resolveron positivamente os lindes do polígono industrial do Regoredo, por exemplo. É dicir, contra un alcalde do Partido Popular. Eso xa é outra cousa. Que conste que eu me preocupei por ese asunto tamén. O sea, que... Porque vostede o dixo aquí, vostede comentou aquí nun pleno. Entonces, eu creo que cando se resolve, hai que resolver conforme a que as asesorías xurídicas ou as persoas competentes crean que é correspondente. Por eso, neste asunto, non sabemos que non vai haber unha zona de baño para este verano. Home, igual lle dá tempo a construir unha piscina. Igual lle dá tempo a sanear unha... Non o sei, igual lle dá tempo. Pero traemos esta iniciativa precisamente para falar dese asunto aquí e para que nos explique precisamente como está o tema, porque de verdad, queda un ano para as seguintes eleccións municipais, e aunque é certo que en febreiro do 23 xa anunciou que isto iba despacio, creemos que isto está indo máis despacio do que parece, e parecenos que porque vaille costar conseguir as fondos necesarios para ese proxecto faraónico de 5 millóns de euros, e vai utilizar a Xunta de Galicia para decir que non lle deixan facer as cousas. E nós temos que adelantarnos antes de que vostede diga semellantes cousas, porque xa o coñecemos, xa nos estamos empezando a coñecer despois de 7 anos, máis ou menos, das argumentos que vostede esgrime. Entonces, nós lle instamos o mellor a que incluso cambie, se ve que non pode precisar esos 5 millóns de euros para ese proxecto, que cambie o mellor, que non é necesario, que igual dunha forma máis económica, Monforte pode disfrutar dunha zona de baño. A min, unha alcalde, alcaldesa, non vou definir o sexo para que non se sepa quen é, decíame que valoraron ter unha praia fluvial e que viron que económicamente lles interesou máis facer unha piscina no seu día. Bueno, pois o mellor é un momento, se ve que se lle atrancan esos trámites burocráticos, de ver outras opciones. O que está claro é que aquí, para poder bañarnos, poder disfrutar de zona de baño, temos que ser socios dun clube privado. É verdad que cada vez dá máis facilidades para que a xente poida asistir, xa se ve como están as instalacións, cada vez máis ateigadas de xente, pero creemos que Monforte ben merece ter unha zona de baño. Hasta fai uns anos, que tamén o levamos aquí a pleno, había unha zona que estaba habilitada por sanidade, agora a situación do saneamento tamén é complicada. Por eso, nos instamos que habilite unha zona de baño autorizada polas autoridades competentes e xestionada polo Concello para este verán en Monforte de Lemos. Non sei se terá capacidade de facelo en 4 meses, pero igual sí que ten capacidade de facelo antes de que acabe o mandato. Nada máis de momento, moitas gracias. Moitas gracias, doña Cati. A verdade é que me arranca un sorriso. Don Germán, primeiro turno. Sí, nós vamos a votar favorablemente porque efectivamente xa non estábamos non somos moi favorables a ese macroproxecto que fixeron. O certo é que o problema son os permisos sanitarios, porque o que temos en Monforte é un problema de vertidos no río. Hasta que non se arranxen todos os problemas de vertidos do río, pois os permisos sanitarios non van a vir. Cada un bañase no río baixo a súa... Entonces, a noso que eso, nós non imos votar favorablemente a isto e non vamos a facer moitas precisións sobre este tema porque é moi manido. Gracias. Moitas gracias, don Emilio. Gracias, señor presidente. Ben, esta é unha iniciativa que dende o BNG, que mal non lembro, pois temos traído aquí casi unha vez ao ano, porque é algo que se precisa. Non é algo que se invente hoxe, pode ser o BNG, ou o PP, ou algo que invente así de virle virloque. As cousas son como son.
Incluso nós propuxemos, enriba da mesa propuxemos iniciativas, porque nos vamos a apoiar esta iniciativa, porque, repito, fala dunha zona de baño, como falaba as que teníamos dentro do BNG, nós íbamos máis alá, que nos puxemos incluso enriba da mesa propostas, e aquí falouse desa praia fluvial. Home, deixemos de decir chorradas, así de claro. Aquí non temos unha playa de non sei cantísimos metros cuadrados que se va a facer, 5 millóns de euros, etc. Primeiro, 3 anos que se va a facer. Na prensa podemos escoitar ao señor alcalde falar para 2031, 30-31, eu lle engado o 33, o 34, xa veremos. Sexamos serios, os monfortinos se queren gozar no verán dunha zona de baño teñen que ir ao fluvial. Punto. Demos as voltas que queiran. Ou cada un que se bañe por libre onde poda, que as súas consecuencias e sin unha forma arreglada. Nós propoñemos 3 ideas. Unha, a zona de baño en Vilanova, con elementos desmontables para cando as enchentes e crecidas poder recuperar. Outra, unhas piscinas públicas, como hai en todos os sitios, porque unha cousa non quita a outra. Podemos ter unha zona de baño en Vilanova moi cuca para bañarnos, e para refrescarnos estar á sombra, e disfrutar dela, e podemos ter a parte unhas piscinas públicas que son compatibles totalmente. Evidentemente, nese megaproxecto da playa vai todo xunto. Eso sí, a 2 kilómetros do centro de Monforte. Cando Vilanova está aquí, ao lado, de toda a vida. E non inventou o BNG, ninguén. É a zona de baño que se fixo toda a vida, que se utilizaron os veciños toda a vida. Por non dicir xa a zona do Malecón, que moita xente aprendeu aí a nadar. Que hoxe non se pode utilizar porque non están as augas, non cumpren as normas sanitarias. E outro tercer punto é, e digo claro, nunca dixen isto, e digo claro para que non se me interprete mal, porque despois collen verbas que non son. Estudiar a posibilidade de chegar a un convenio co Club Fluvial. É outra opción. Plantexarlo ao Club Fluvial, que é duns socios, e nosotros podemos aportar recursos económicos, recursos humanos, para que aos monfortinos lle salga, teña unhas bonificacións no precio das entradas. E despois, co valoren os socios, e se queren ou non queren, despois poderán, teñen a súa total capacidade para decir, pero propostas, porque esta é a realidade. A praia fluvial é moi bonita, moi ben, e o Gallá salga adiante, e que todos a vexamos, pero eso faltan todavía 4 ou 5 anos. E mentras, seguimos, mendigando por as parroquias, por os concellos limítrofes, para que non, para que tamén podemos ir a Moreda, e a beira de Moreda, e a outros sitios por aí, pero o resto dos concellos facer uso desas piscinas. Porque, miren, e non é ser populista, pero é unha realidade que a xente ten que entender. Eu non entendo cales son as prioridades do concello. Evidentemente, as prioridades do equipo de goberno son unhas e as nosas son outras. E poñémonos en riba da mesa, porque democráticamente estamos legitimados para facelo. 600 e pico mil euros nunha fonte. Non é prioritario. É prioritario gastar os 600.000 euros, que con 600.000 euros fanse 2 piscinas, aunque sea no polígono. E a xente pode disfrutarlas. E esta é unha verdade. Que pasa? Nos propoñemos a xente, aos veciños, perdón, vamos a expresarnos ben, propoñemos aos veciños. E vostedes prefieren anunciar a fonte para dentro de 5 ou 6 anos e facer agora unha fonte de a praia fluvial, e facer agora unha fonte de 600.000 euros. Bueno, para nosotros era prioritario esos cartos invertilos nalgúna zona de Monforte, nun espacio público que os hai, para facelo. E nosotros vamos a apoiar esta iniciativa, evidentemente, porque unha zona de baño pública, aos precios populares, por entenderlo así, débese de facer, porque é unha necesidade que arrastra Monforte. Se falamos de 5 puntos concretos que necesita Monforte, un deles é este, un peixón, un tecido socioeconómico máis fuerte, unha zona de baño pública, e son un dos 5 piares fundamentales que hai que trasladar á ciudadanía. Nos vémoslo así, vamos a apoiar esta iniciativa porque é de recibo.
Pues moitas gracias, don Emilio. Señor Torres. Así que Eso estamos decidiendo. A ver qué contas. bueno, brevemente, doña Cati. Mire, fala vostede de prevaricar das conselleiras, diretoras, non sei que. Eu teño un exemplo moi claro, xa non o daqui de Monforte, porque máis é como, bueno, non podo dicir a expresión que vou dicir, pero é unha obra que eu prácticamente incluso diseñei. Parque Central de Galicia. Parque Central de Galicia. Centro Xeográfico de Galicia. Mire, levounos, creo que 5 anos. 5 anos, E chegaron ao punto, porque podemos demostrar, con informes contradictorios cada 2-3 meses. Se pedía unha cousa, logo cambiaban, pedían outra, e así sucesivamente. Hasta que eu, bueno, vou dicir que eu dixen, pero unha persona de moita responsabilidade da Xunta de Galicia, e logo íbamos ir aos tribunales por prevaricación, porque había cousas que tiñamos moitísimos informes que se contradecían en sí mismo uns aos outros. Entón, alguén metía a pata. Alguén estaba facendo mal. Bueno, pois aí nos estuveron 5 anos. Hasta que viron eso, entonces nos quedou outra que con unhas condicións rarísimas. Vou dicir, se usted plantea este edificio, como se fora isto, aquí tiña un trociño de edificio. Pero literal, houve que quitarle un despacho. Fíjese vostede, a un edificio. Nun espacio libre, houve que quitarle tamén un trociño. Cousas que non teñen ningún sentido. Tuvemos que cambiar na mesma parcela o edificio de sitio. Cousas tan raras, que eu non sei como calificar eso, ni siquiera prevaricación se me queda moi corto. Bueno, hoxe está feito, despois de 5 anos, e se inaugurará, creo que, hacia o verano. E é, pois, algo moi positivo para a provincia de Lugo, para Galicia, porque Galicia non tiña urbanizado o seu centro xeográfico e moitas autonomías, sí. Bueno, eso sirve de exemplo. Pero, mire, dice vostede que presentamos un macroproxecto. Mire, eu creo que presentamos un proxecto que Monforte merece. É que necesita. Despois contestarei o que decía don Emilio. Mira, o problema non son os cartos, doña Cati. Xa yo digo ahora mismo, non. Denos os permisos mañá e xa verá usted como vai haber cartos. O problema non son os cartos, os permisos son os permisos, porque estamos aínda sin poder facer a aprobación inicial, a aprobación provisional. Fixemos a inicial, pois iso público, pedimos permisos sectoriales, etc. Algúns da Xunta aínda non viñeron concretamente o da avaliación ambiental, estratégica, e mentre non texto os permisos sectoriales non podes traerlo aquí ao pleno a aprobación provisional, que despois ainda hai que volver outra vez á Xunta antes de volver a aprobarlo definitivamente. Así que, en fin, o problema é un problema de permisos. Pero mire, é que temos o exemplo aquí ao lado. Fai poucos días veu a directora general, me parece que foi, ou se foi a conselleira ou a directora, ahora mesmo non sei, e autorizan unha playa en Bóveda. En Bóveda sí que pode haber playa fluvial. Aí sí. E non só lle autorizan, le dan os permisos, sino que le dan dinero. Aí en Bóveda, ao lado. A Xunta de Galicia. Sin embargo, a Monforte se entorpedían os permisos e diñeiro xa non falemos. Eso recórdame aquel conto que lle dicía a maestra Jaimito, que tempo verbal mamá dame dinero? É dicir, tempo perdido, señorita. Así que nós tamén pedirle cartos á Xunta de tempo perdido. Igualito. Pero iso temos aquí en Bóveda ao lado, permisos e cartos. No Río Mau. O sea, aí pode haber unha playa fluvial en Bóveda. En Monforte non. Claro, porque ali non gobernan ustedes. Don Emilio. No, mire, vou dicir unha cosa. Real Decreto
1141-2007 sobre a gestión da calidade das augas de baño. Este é do Estado. Pero a Xunta ten outro decreto, que neste caso non é real, é só o decreto, como proceden as autonomías, e é o decreto de 13 de outubro do ano 22, donde regula a vigilancia sanitaria das augas de baño en Galicia. Bueno, se usted colle estes dous decretos e mira os tempos que leva cada cousa, eu lle deixo isto, se quero, lle dou unha copia un día para que sume e vexa a cantidade de meses que leva cada trámite. E isto non o digo eu, está aquí, está aquí. Depois non me dicen a mí que se o retraso eu, que se dixe, se xa fai 3 anos, pero que eu xa dixen sempre que isto, mire, as obras levan un ano. As obras no borrador de proxecto de plan inicial están máis ou menos calculadas para un ano de duración. Un ano. O resto son todo isto. Todo isto, igual que vai pasar ca ponte. A ponte faixe nun ano máis ou menos. Todo isto, desde que empezamos a salvar o malecón, cantos anos van? Pois todos son permisos. Todos. Todos. Por tanto, doña Cate, eu creo que isto vostede entende que daqui ao verão que é imposible. Como vamos a facer unha playa de baño, unha piscina, unha charca, da igual. Daqui ao verão non dá tempo a facer nada. E usted o sabe. Usted ven con isto e se pode molar un poquito o alcalde do equipo de goberno, pero isto non responde a nada. Non responde a nada. Mire, don Emilio, parece ben que apoie, cada un apoio o que quere. Pero o que vostede propuxo para o Club Fovial, mire que eu son socios de fai máis de 40 anos. E sigo pagando dos fillos. Que son socios e sigo pagando dos fillos. Por tanto, toda a miña familia é socia do Club Fovial. Todos. Mire, vostede está aquí propoñendo que o Concello pague unha parte e todos socios do club. Eso é que é imposible. Eso é imposible. Sabe por qué? Porque non collerían ali. Este verao pasado hubo protestas pola masificación. Hubo protestas pola masificación. E non protestei eu, Non protestei eu. Don Germán, está usted intentando chamarme a atención? Está usted no uso da palabra? Moi ben. Chamo a orden por primeira vez. Chamo a orden por primeira vez. E, en segundo lugar, tanto se hai un problema de capacidade, fai falta un espacio máis grande. Un espacio máis grande. E logo fala de facer tamén unhas piscinas públicas. Home, sí, podemos facer a playa, piscinas públicas, e despois criticamos facer unha fonte. Depois você vai estar encantado ca fonte tamén. O que pasa ten que criticala. É igual que a ponte do Malecón. Vai a sacar fotos nela. Era Ponte Vella cando non hai o tráfico. E mire, señor don Emilio, levar as piscinas ao polígono, eu creo que, francamente, é un exceso. Eu non digo que vas a levar cousas ao polígono, pero levar cousas ao polígono me parece a mí un exceso. Segundo turno, doña Cati. Moitas gracias. Dixo que lle había sacado un sorriso. Igual os veciños de Monforte non sonríen tanto cando vexan que non teñen onde bañarse. Señor alcalde, mire, eu debería de ir a un notario a veces a tomar nota das miñas reflexións. E así poder vir e decir, fíxense, isto pensei eu, o dixen eu, está feito aquí ante notario fai 3 anos. Porque cando vostede anunciou eso, e son testigos os meus compañeiros, dixen, non vai ser capaz de facelo e vai culpar a Xunta de Galicia. Que pena que non houbera ido o notario, que non me dera fe o notario desa reflexión miña, porque xa daquela o decía eu que iba a ser así, que non ia ser capaz de facer esta obra, que era simplemente unha estrategia electoral, que os veciños ilusionaron moito con ela e, ao final, vai quedar en nada. O tempo vai quedar en nada e non vai ser culpa da Xunta por moito que vostedes se empeñen en culpar a Xunta.
Despois, vai asumindo que Monforte ten, esperemos que pronto, 20.000 habitantes. Monforte non é Coruña, Monforte non é Vigo, non é Madrid. É mellor que faga unha política adecuada á cidade que ten. Que crezca, sí, todos queremos que crezca, pero non pode facer unha playa fluvial ou unha obra faraónica como se isto tivera 300.000 habitantes, porque non hai orzamento que logo soporte o mantemento de semellantes cousas. E iso é cousa de ser bo xestor. Vostede terá moitos atributos como político, non lle discuto, pero a veces de xestión foi salvando a situación coa presidencia da Diputación, porque hai que recoñecer, podo traer inversións para aquí, pero hai que facer as cousas conforme o que di. En canto de bóveda, pois, home, igual é un anuncio máis como os que fai vostede, cos seus. Igual sí, a verdade é que non lin polo miúdo como vai ser o de bóveda, pero igual un anuncio máis tamén terán que pasar o seu trámite burocrático como vostede dice. Pero bueno, en fin, eu creo que é importante, e despois tamén replicando ao señor Emilio que decía de que, bueno, de poder facer un convenio de colaboración co Club Fluvial. Mire, eu tamén son socia do Club Fluvial e coñezo xente que é socio do Club Fluvial. No Club Fluvial hai unha disparidade de opiniones, hai xente que quere máis exclusividade no clube, Entonces, non é tan fácil que o Concello poida chegar a ter un acordo de colaboración co clube, porque hai socios que igual se van a opoñer, que xa están protestando de como se masificou o tema, en fin. Entonces, non é tan fácil. Nos, obviamente, atraemos e apoiamos, pero é un tirón de orellas para que faga as cousas e faga unha zona de baño para os monfortinos. Moitas gracias. Gracias, doña Cati. Don Germán. Sí, reiterar que as nosas necesidades non son as súas prioridades. Efectivamente, nós non podemos negar que teñamos un bus urbano e un bus rural, non podemos negar que se gasta 1 millón de euros en asfalto, nós non podemos negar que se arranxaran as piscinas e a piscina municipal e o pabellón e todo isto, pero é certo que cada vez que Esperta Monforte ou o BNG ou o PP trai a posibilidade de facer unhas piscinas, pois vostedes dicen que non, néganse, leva 10 anos, vai a estar 12 anos, e en 12 anos, pois vostedes non foi quen de facer unhas piscinas. É algo que non entra dentro das súas prioridades, o que queira que vaya ao clube fluvial. E despois, eu entendo que non me permita, non sei se me vai chamar a atención outra vez, non me puxo o tempo, pero non me importa. Mire, Esperta Monforte preguntou aquí en que momento falaría usted ou non. E a min non me importa o tempo, pero se vostede fala como non ha escrito ou fala como PSOE, terá os mesmos 6 minutos que a nós. Entón, eu o único que lle dixen, ainda que me deixe de mal educado do que sexa, o que non me vai é a quitar a posibilidade de decirlle que isto non é o seu cortijo. Vostede ten que vir aquí e se leu o ROF, pois tal. Porque eu teño aquí que me puxo o secretario, non obstante, como o señor concelleiro non ha escrito e alcalde do Concello de Monforte de Lemos, segundo dispón o regulamento orgánico aprobado no acordo do pleno da Corporación do 30 tal, nesta última condición poderá intervir cando queira, como alcalde. Pero se estamos debatendo unha moción, vostede ten 6 minutos como a nós. Gracias, interviñen como alcalde e usted acabou o seu tempo. Moitas gracias. Moitas gracias. Don Emilio. Ben, o tema de debatir e poñer encima da mesa propostas e argumentar a decisión do voto. Non fai falta ter sempre o as para matar o tres. É que os tres collen con papel de fumar. Hoxe unos e los outros. Fun claro, específico, e habitei antes. Dixen, atendan para que despois na xente non saque as cousas de contexto. Eu non dixen en ningún momento de facer un convenio con o Fluvial. Faleilles de estudiar a posibilidade de chegar a un acordo con o Fluvial e cos socios do Club Fluvial o debatan. Punto. Isto é moi distinto ao que dixo o señor alcalde e ao que dixo o señor alcalde. Xa sabemos que é complicada a cousa, non é fácil. Que eu non cheguei onte de Marte. Levo aquí 50 anos e sei como son as cousas. Por lo tanto, que é difícil, xa sabemos, é unha posibilidade que hai. Fala vostede de as piscinas no polígono, e que problema hai? Cal é o problema? Se non hai outro espacio público, pois ali facémolas. Porque hai espacio, xa hai espacio público. Quen fala deso, podes facer nas Lamas ou onde sexa. Que me ha dado un viciño de Monforte, coller o coche e a subir a Ferreira, que é no polígono industrial. Xa me explicará vostede cal é a diferencia. Pero non entendo. Ahora, o da Fonte,
bueno, obviamente que quedará moi bonita, o gallá quede así. Nosotros, para o BNG, non é prioritario, que non quere dicir que non a fixésemos máis grande ou máis pequena antes ou despois cando lle tocase, se que cobrásemos algún día. Non hai ningún problema. Pero tamén, según digo isto, tamén podo dicir que no contrato de auga que falamos antes había a posibilidade de crear un parque acuático daquela, e non se fixo nada, e nada se fai, e agora non se ha calculado nin o que costaba o parque acuático, nin o que costa o lucro cesante dos cartos que deixou de invertir, ou que dou de gestionar o Concello, e por ende, pois, os cartos que podía haber suposto ese parque acuático. Ou ao mellor sorpréndenos e no próximo contrato de agua tamén aparecen na mellora outro parque acuático ou unhas piscinas de 7 vasos. Esperaremos. O gallá fose así, o gallá fose así, o ligado nesa mellora do contrato, pois que non dixera a empresa, como dixo no seu momento, vamos facer unhas piscinas públicas. Claro, pois, ojalá sea así. Nos vamos a apoiar esta iniciativa porque é algo que os veciños lle temos que trasladar. Non temos, falaba antes de Pracadar, igual o conto de Pracadar vai ser como da piscina, como da praia fluvial. A praia fluvial, se resulta que hai un pouco, estamos facendo, non sei, porque cando vamos ver ese plan de emerxencia, ou ese plan de inundabilidade, a ver se como encaixa a piscina, ou perdón, como encaixa a praia fluvial. Cando vais ao enchente, vamos buscar a área Canaval en carretillas. Porque é así. Pode contar, podemos pintar de moitas cousas, pero esa é a realidade. Vai haber hoxe o suposto espacio onde vai esa praia fluvial, como está hoxe, de auga, e cada tempo vai botar ali auga encorada. Podemos facer obra civil para sacala, entubala e demais, pero o río e a auga, do momento, hasta onde eu sei corre para baixo. E nos vamos a apoiar esta iniciativa porque é así, e a veciñanza trasladarlle unhas propostas, máis nada. Pues moitas gracias. Mira, doña Cati, dice que non vamos ser capaces de facer a obra. Eu digo, seremos capaces. Igual que vamos ser capaces de facer o ponte do Malecón, que vostedes tamén decían que non. Sí, non se preocupe. Decían que non, pois o mismo. Que ocorre? Que a praia fluvial empezouse a tramitar moito máis tarde que a ponte do Malecón. Ahora non sei se habrá que salvar Ribas Altas, a ver se vai haber que salvar Ribas Altas ahora tamén. Igual hai que salvar Ribas Altas. Bueno, así que non se preocupe usted que haberá praia fluvial. Haberá. E xa dixen cando, non viña ahora que usted con o tema do notario, porque, claro, eso, eu non sei ahora mismo que foi o que se dixo naquele momento, o que dixo usted, o que dixen eu, non o recordo. Pero o que si está claro é que leva moitísimo máis os trámites administrativos que facer as obras. E vostede debería saber eso, e creo que o sabe, outra cousa é que o reconozca, non? E, don Emilio, mire, eu entendo todos os esforzos que vai vostede, pero, a ver, o zona de Vilanova levaría os mesmos trámites que a zona de Ribas Altas, exactamente o mismo, porque é un río, igual que a Confederación, que é máis peligroso ali abaixo que ali arriba, sabe? E Vilanova, a nadie se está permitindo que se bañe, a nadie, digo prohibindo que se bañe, a nadie. A título personal, cada un pode se bañar onde queira. Se me entende? E aí non hai espacio. Porque usted sabe que Vilanova é un sitio moi achicado se queremos facer unha praia fluvial para moita xente de Monforte. A poder ser para todos. Que lle privar a nadie que se bañe en Vilanova. Pois que se bañe. E, mire, fala vostede do polígono. Mire, o polígono non se pode facer as piscinas, home. A ver, lees usted as normas urbanísticas da piscina. A ver, como non vai facer unha cousa? A ver, de verdade. A ver, don Emilio, hombre, a ver, léase a normativa e verá se é posible ou non é posible. Pois non é posible. Non é posible. Non é posible. Falar como outro non ten cáncer, dice usted moitas veces. O papel aguanta de todo. Dice, home, pois isto non ten razón ninguna. Don Emilio, ninguna. Porque non, nas normas urbanísticas do polígono do Reboredo non contempla este tipo de construcións. E, home, dicir que Ribas Altas, salvo que rebenta a presa de Vilasouto, ten problema de inundación comparado ca ciudad, por favor, mire vostede a altitude un e mire vostede a altitude outro. Por tanto, eu creo que mezclar este tipo de cousas, don Emilio,
pois non axuda a nada, porque os argumentos convencen a xente que até son razonables. E se non son razonables, non. Lle guste ou non lle guste. Turno de peche, Cati. Bueno, eu creo que non, como entrou vostede o debate, creo que xa está todo dito. Así que, pola miña parte, pois, anhelamos que realmente sí que se poida disfrutar dunha zona de baño na cidade de Monforte. Nada máis e moitas gracias. Moitas gracias, doña Cati. Sometemos a votación a proposta do Partido Popular. Votos a favor? 7 votos a favor, votos en contra? 10 votos en contra, queda rexeitada esta proposta. Pasamos ao punto número 9, que é unha moción do grupo do BNG para exigir a reparación urxente e integral da Nacional 120 no treito de Quiroga, Alto de Guítara en Pantón. Dictamen da Comisión, por favor. O dictamen é favorable á proposta, con 4 votos a favor do concelleiro do Grupo Municipal do BNG, do concelleiro e da concelleira do Grupo Municipal do Partido Popular e do concelleiro do Grupo Municipal Experto Monforte e Grupo Mixto e 6 abstencións do señor alcalde e dos concelleiros e concelleiras do Grupo Municipal Socialista e que se someta a decisión plenaria. Pues moitas gracias, señor secretario. E para expoñernos a iniciativa, a palabra don José Luis. Perdón, don Emilio, hombre, perdón. Gracias, señor. A Estrada Nacional 120, titularidade estatal, é a principal vía de comunicación do sur da provincia de Lugo. É un eixo fundamental para a mobilidade día da veciñanza de Monforte de Lemos. Por ela desplazase traballadores e traballadores cara a Ourense e Valdorras. Circula boa parte do transporte de mercadorías das nosas empresas e acceden milleiros de persoas aos servizos sanitarios, educativos e administrativos da capital comarca. O deterioro do firme é hoxe evidente e afecta de maneira directa ao noso concello. Recentemente produciuse no propio término municipal de Monforte o corte dun carril como consecuencia do mal estado da calzada, xeando retencións, marbolas perigosas e un incremento claro risco de accidente. Este episodio non é illado, repítese os baches, fendas e afundimentos, con reparacións de parcheo que duran apenas unhas semanas. As consecuencias son coñecidas pola veciñanza, inseguridade viaria, para quen se desplaza a diario, danos continuados nos vehículos particulares e profesionais, atraso no transporte de mercadorías e perda de competitividade das empresas locais, en definitiva unha mala imaxe para o territorio que é tamén do turismo da Ribeira Sacra. A pesar dos anuncios de actuacións noutros puntos da 120, treito Quiroga Guítara continúa sendo unha intervención estrutural. O BNG, a través dos diputados Néstor Rego, reclamando no Congreso unha solución integral e non simples parcheos, defendendo os investimentos reais que garantan a seguridade e a conectividade do noso país. O Concello de Monforte, como principal núcleo afectado, debe erguer a voz en defensa da súa veciñanza e exigir ao Estado que asuma as súas responsabilidades. Por o anterior, o Grupo Municipal do BNG propón ao pleno da Corporación a adopción dos seguintes acordos. Primeiro, instar ao Ministerio de Transportes e Mobilidade Sostible, a Dirección Xeral de Estradas de Demarcación de Estradas do Estado en Galicia, a executar con carácter urxente unha actuación integral de rehabilitación do firme da 120 no treito Quiroga Alto de Guítara. Segundo, solicitar ao Ministerio un calendario detallado das actuacións coa dotación orzamentaria prevista e o alcance do técnico das obras. Terceiro, exigir, mentre non se acometen as obras integrais, medidas inmediatas de seguridade e reparación efectiva dos puntos máis perigosos, evitando parcheos de baixa duración, con especial atención aos tramos do termo municipal de Monforte, onde xa se produciron cortes de carril. Cuarto, dar traslado nestes acordos ao Ministerio de Transporte e Mobilidade Sostible, a Dirección Xeral de Estradas e a Demarcación de Estradas do Estado en Galicia e a Subvención do Goberno en Lugo, a Dirección do Goberno en Galicia e aos grupos parlamentarios galegos nas Cortes Xerais e aos concellos de Quiroga e de Pantón. Isto podíamoslo estender perfectamente máis alá de Quiroga, o que pasa que fixámoslo así porque é onde nos compete o que é a provincia de Lugo, e o que é a Ribeira Sacra, por contar algo. Levamos traballado moito neste tema e vemos como está. Non fai falta ser moi agudos para ver como está o estado da estrada. Tiña unha emenda para adicionarlle esta moción para ampliar a outras vías, pero quixemos deixar unha máis centrar na 120, porque como está, vémoslo todos os que andamos a diario. Podíamos estender a exposición de motivos, que tamén é unha vía de comunicación entre Ourense e a zona de Valdorras que transitan habitualmente. Sabemos que os camións, os transportes de mercadorías
en definitiva, ahora no inverno, pois, por medo de non ter que pasar por os túnel da Canda, estivadas, e demais, veñen en épocas de neve por esta zona, e a carretera está como está. Levamos protestando, eu dende que sou aquí, pois a primeira, creo que foi a primeira moción que trouxe neste pleno lá pro ano 2017, se lembra algún concelleiro aquí presente, pois creo que se va daquelas, e non hai moito máis que engadir a exposición de motivos. O que queremos é que se arranxe dunha forma integral. Fai pouco aquí falamos desto, e dixen daquela que a 120 non é unha cousa de hoxe, nin donte, nin antonte, nin hai 10 anos. Hai algunha zona que nunca ben estivo desde que se abriu. Incluso chegou, curiosamente, a estragarse e a fundirse antes de que pasara o tráfico por ela. Se lembran os que temos xa uns anos, o treito entre Monforte e Canaval, cortado o tráfico, que non circulaban os tráficos, e fundírase, estragouse xa daquela, repito, sin tráfico. E daquela nunca se fixo algo, digamos, dunha forma estrutural e clave para arranxala dunha vez por todas. Esperemos que o resto dos grupos apoyen esta iniciativa. De momento, máis nada. Pois moitas gracias, don Emilio. Don Germán. Sí, pois un pouco andando no que dice o señor Emilio, efectivamente nos traemos o mismo, efectivamente vertebra todo o sur de Galiza, dende Verín hasta Ourense, o que queiran. O certo é que está destrozada, pódese decir o que se queira, isto non é ser catastrofista, é ser realista. Os que andamos habitualmente por ela, pois eso, a mí que me tocan casi 60 kilómetros, pois o certo é que hai que circular pois a contramán, hai que ir facendo zigzags, o firme está desfeito, e o que é incomprensible sobre todo é o tema do mantemento, porque nas estradas que non se sabe ou que non teñen pois as cuantías asignadas para o mantemento, pois pode ser que estén pois o mellor un pouco peor. Pero que sexa esta deixadez cando hai unha empresa de mantemento da mesma e que non se arranxen nin as fochancas máis grandes, pois é algo que non entendemos. Esperamos que todos os presentes seamos conscientes do mesmo, que apoyemos e, bueno, pois esperar a que realmente isto, despois de 8 ou 10 anos que levamos protestando polo mesmo, pois se leve a cabo en algún momento, máis non. Moitas gracias. Ahora sí, don José Luis. Moitas gracias e boas tardes a todos os presentes. Nós, nesta moción, xa llevo a adiantar aos señores do BNG que vamos a votar a favor, porque nesta moción xa trouxemos nós fai 9 meses, no maio de 2025, a esta salón de plenos. Isto é igual que un embarazo, entón ten que estar a punto xa de levarse a cabo, non? Foi votada por unanimidade, foi a primeira moción tamén que nos vota o equipo de goberno en toda a legislatura. Estamos convencidos que tiveron que equivocarse, xa que trouxemos outras moitas mocións en favor da cidadanía dos veciños de Monforte e sempre nos votaron en contra. E como dice o señor alcalde, está todo grabado e poden miralo e xa verán como non minto. Esta Estrada Nacional 120 pertenece ao Goberno Central, como vostedes ben comentan na moción, gobernado polo PSOE, e apoiado por vostedes, co seu voto en Madrid. Voulles recordar a vostedes, que cada pouco temos que recordarlo, que vostedes son socios de goberno co PSOE en Madrid, na Deputación en Lugo e algún concello máis. Apoian co seu voto para facer goberno. E da sociedade da Deputación tamén temos que decir que é digno de estudio pola parte do BNG, xa que presume de igualdade, de legalidade, de feminismo, de ser exemplo de rectitude, e isto é para explicalo moi ben, a ver se o damos entendido. Vostedes comentan nesta moción que o seu diputado en Madrid, o señor Néstor Rego, xa fixo esa petición, e xa vemos que non lle fan nin caso. Acaba de dicilo vostede ahora mismo, que levan pedindo isto fai moitísimo tempo, que levan traballando sobre ela, entonces xa lle pode dicir ao seu compañero, o señor Néstor Rego, que xa abriron o tramo da A6 en Pedrafita e que xa pode voltar para Galicia outra vez. Vostedes, a nivel municipal, xa sabemos que non son culpables dos acordos que chegan dende a cúpula do seu partido, da súa jefa de filas, a señora Ana Pontón, a señora Donó,
e vostedes tamén se contaxan a veces de eso. Teñen o no arregado as siglas. Vostedes traen mocións de cara a galería, xa que predican unha cousa e despois fan o contrario. O mellor dito, non fan nada, xa que pa que van facer, se a culpa de alguén menos súa. Esta é unha moción moi necesaria, que xa trouxemos nos fai meses, e esta semana a defenderon os nosos compañeros no Senado en Madrid. E saben que pasou, señor Emilio? Que a súa representante no Senado do Bloque nin se presentou. E que o PSOE votou a favor. E hoxe atraen vostedes que dentro do noso grupo vamos a votar a favor e desexo que se aprobe por unanimidade, xa que urxe arranxar o firme da Nacional 120. E, bueno, terán que seguir insistindo o seu compañeiro Néstor Rego, que forma parte do apoio do Goberno, que intente mediar para que isto que estamos a pedir se solucione canto antes. Porque agora o equipo do Goberno deste Concello, ao ter un alcalde non escrito, ao mellor lle fan menos caso en Madrid. Aunque o señor César Mogo xa dixo que se arranxaba de maneira inmediata. Oxalá non cambie de opinión. Perdón, que non minta. Porque se tanta influencia dice ter en Madrid a través do señor Néstor Rego, por que non condicionaron o seu apoio aos presupostos a unha partida específica e urxente para a Nacional 120? É contradictorio pedir aquí o que non son capaces de arrancar nas súas negociacións directas co Ministerio. Desexamos que se arranxe o máis axiña posible por a seguridade de todos, os que circulamos por ela, tanto os veciños e veciñas da nosa cidade como por todos en xeral. Tamén lle dou as gracias por traer esta moción, que nos reforza o bo traballo que xa fixemos traendo a fai meses antes, a ver se facemos entre todos realidades que sexa unha oposición constructiva e un non polo non. Dentro do noso grupo sempre será así, a mellora de todas as infraestructuras, do benestar, do progreso, da riqueza, da seguridade, da prosperidade da nosa cidade e dos nosos veciños e veciñas e todos os que queremos a Monforte. Deixelle unha moción, unha emenda, que dice instar o Grupo Parlamentario do BNG no Congreso dos Deputados a condicionar calquera apoio futuros orzamentos xerais do Estado ou as iniciativas legislativas do Goberno a transferencia inmediata e efectiva de partidas orzamentarias destinadas especificamente á rehabilitación integral do tramo Quiroga-Alto de Guítara, Nacional 120. Independientemente que nos acollan esta emenda, nos vamos a votar a favor desta iniciativa. Moitas gracias. Pois moitas gracias, don José Luis. Señor Torres. Muchas gracias, señor alcalde. Buenas tardes a todos. Efectivamente, don Emilio, estamos ante una arteria principal que se encuentra en mal estado y este equipo de gobierno no es ajeno a los problemas que ocasiona el mal estado de esta vía a todos los que circulan por ella. Se lo puede decir incluso por experiencias propias. Me consta. En cualquier caso, debe estar usted con nosotros en que el actual gobierno de España ha hecho mucho más de lo que se hizo por las carreteras de España cuando gobernó el PP o cuando frente al Ministerio de Infraestructura se encontraba la señora Ana Pastor. No, eso no cabe duda a ninguno de los que estamos aquí presentes y al resto de la ciudadanía que transita diario por esas carreteras. Además, recordar que el señor Feijóo, frente a la Xunta de Galicia, bloqueó el impacto ambiental en la Sierra de Lastra de una forma casi poco menos que visible, si no fuera por los perjuicios tan graves que ha causado en cuanto al mantenimiento de las carreteras. La semana pasada pudimos leer y escuchar la intervención del Senado del señor Balseiro, que se ve muy movido últimamente, reclamando obras que no reclamó cuando presidía el gobierno el señor Feijóo, porque el Tribunal Nacional 120 no es algo nuevo, que ya ha surgido hace 4 días. Es algo que ha empeorado con las lluvias actuales y, en definitiva, no es nada nuevo. El estado que presenta actualmente ciertamente es el fruto de casi 2 décadas de abandono. Esa es la verdadera realidad. Empeorada, como digo, por la situación climatológica actual que estamos viviendo de forma muy excepcional. Esa petición del señor Balseiro ya está contestada. La respuesta la dio el diputado socialista por la provincia de Lugo, ya que hablamos del Senado, vamos a hablar todos también, nosotros un poquito. El señor Mogo, que ya anunció en el Senado que esta reforma integral y urgente se acometiera de forma inmediata.
Al igual que dice el señor Mogo en el Senado, nosotros también reconocemos que aquí que los usuarios que se quejan del mal estado 120 tienen razón, sobre todo a su paso por nuestra ciudad. Somos conscientes de ello y por eso vamos a apoyar su propuesta. Sepa, es el anuncio del señor Mogo, que el Gobierno central está preparando para ejecutar las obras necesarias para mejorar la seguridad viaria en esta carretera también y todo lo que sea necesario. Nada más, eso es todo. Muchas gracias, Torres. Segundo turno, don Emilio. Bueno, como dice outro, well. Non debía contestar para agarrarme o barrio. Porque isto é así, funcionan así as cosas. Pero é tan difícil de argumentar un voto favorable ou non, como fixamos o resto, sin dicir a cantidade de barbaridades que se dicen para ter máis razón cos demais. Fai 9 meses trouxeron aquí, sí, votamos a favor, sí, pero despois de 9 meses sin facer nada, hoxe ainda é máis urxente esa reparación. Fala vostede do Senado. Mira, vou explicar. Os senadores do Partido Popular en Madrid importa a 120 o mismo que me importa a min o precio dunha manzanilla nun bar en Papúa Nova Guinea, o mismo. E vou explicar o porqué. Porque hai senadores que levan ali desde 2008. E cando se trouxeron as iniciativas en 2015, 2016, 2017, non se soupo nada delas. Que casualidade. Que están en razón agora en traballar. É porque se lle paga. Pero en 2017 tamén lle presentamos esta iniciativa porque esta carretera, como xa avisei antes e dixen antes, pois falei de que esta estrada leva con problemas estruturales dende que se fixo. En 2015 non había que andara por ela, igual que agora. Había buratos que me collían a mí hasta as rodillas. E tramos cortados. Algún carril que despois de facelo mal que non fixera, pois caiu. E daquela, os mesmos senadores, non o señor Barreiro, pero o señor Barreiro, estaba ali no Senado de 2008, que xa leva, aí vai sendo hora de camión, hai algún relevo, 17 anos, e daquela non se acordaron da 120. Por eso que parece que agora mismo, que se está empleando isto. E por eso yo digo, igual cos resto dos diputados, algún diputado leva ali 10 anos, e agora non se levou a iniciativa. Fala vostede que a miña compañera non estaba, teño maioría no Senado, non lle facía falta o voto dela. É que é así. E a emenda xa lle expliquei no tercer turno, porque teño un tercer turno e xa lle expliquei o tema da emenda. E xa son así. Os orzamentos, que si os socios, non somos socios de nada. Primeiro dice que somos socios e por iso que non temos potestad. A vostede xa lle contestaron outro, bueno, a vostede non, ao Partido Popular, parece que agora que o resto dese, que como un goberno un personaje malísimo, apoiado por uns comunistas malísimos que teñen cornos e rabo, que mandan. Pois sí, ao mellor mandamos máis que un diputado, ten máis peso no Congreso de Diputados que a 9 que ten Galiza o PP. Agora, dentro de un ano xa veremos o dos, para aquilo xa falaremos. Pero realmente non somos socios do goberno. Nos apoiamos unha investidura e cando se traigan os orzamentos ao Congreso, pois daquela valoraremos estudiar a posibilidade de aprobar ou non en función da 120 ou da 540 e outra das emendas que eu vou explicar agora, que quedame unha quenda, na terceira quenda explicolle que era a emenda que iba a traer que non trouxen, porque tamén hai outra vía que tamén está caindo ahora mismo aquí en 1 kilómetro a redonda. Buenas gracias, don Emilio. Don Germán. Nada, decirlles a todos que é unha mágoa que estemos falando dunha cousa tan seria que vostedes só estén preocupados de ver quen ten o relato. Certo é que isto é unha tomadura de pelo porque están falando, casi dando por normal que desde o 2015 agora estamos no 2026, xa pasaron 11 anos e siguen os mesmos baches e siguen os mesmos senadores e siguen os mesmos diputados e sigue a mesma casa de... É que non pode ser. Entonces, fagan o que queira, por suposto, maleducados son eu e os que poñen a cordura son vostedes. Sigan así. Gracias, don Germán. Don José Luis. Moitas gracias. Señor Emilio, usted ten a razón que está pedindo algo que a Nacional 120 non é un camiño, nin é unha carretera secundaria, é a columna vertebral do sur. Non é unha carretera, conecta Ourense cas estradas da comarca de Quiroga, de Rúa do Barco e Camiseta. Entonces, non estamos falando dunha carretera calquera, estamos falando dunha estrada importante. Entonces, sabemos e temos que apoiala e vamos a apoiar, e xa trouxemos varias iniciativas, e supoño que quen está gobernando, e ahora mismo quen está gobernando é o PSOE, co apoio do seu
que leva 7 anos gobernando, co seu apoio, co apoio do Bloque Nacionalista Galego, entonces agora que estamos pedindo que o solucionen vostedes, igual que vostedes, cando están este salón de plenos iniciativas en contra da Xunta, ou pedíndolle a Xunta, ou en contra da Xunta. Nós estamos pedindo algo a favor de todos os cidadáns, a favor da seguridade dos cidadáns. Entonces, nós o que estamos pedindo é a alguén que está gobernando. Dice o señor Iván Torres dixo que o señor César Mogo xa dixo que agora que sí que vai ser inmediato. Pois oxalá sea inmediato. Nós que é o que máis queremos, que sea inmediato. Co apoio seu, pois sí, co apoio seu, que é unha iniciativa que están traballando ustedes, sí, que hai senadores alá que levan anos, pois que se veñan, que vou para lá, que non hai problema. Que se veñan Pequín, que me deixen o puesto a mí, ou a vostede. Claro. Entonces, nós vamos a votar a favor. Pues moitas gracias, señor Torres. He concluído, muchas gracias. Pues moitas gracias, turno de peche, don Emilio. Non vou entrar máis a falar de cosas, pero sí quería deixar claro unha cousa e poñer en valor, vou aproveitar hoxe, porque moitos daqui xa temos anos, poñer en valor aqueles camineros que andaban por as estradas, que parecía que non facían nada, que estaban sempre así con o rodo na cabeza. E isto vai unha reflexión, poño o tempo, depois o tempo non se me acaba, son 2 minutos. A reflexión, privatizar nunca é o mellor. E os problemas estruturales nas estradas viñeron desde que se privatizaron os servicios de mantemento. Que antes a COTOP, a Diputación ainda ten hoxe maquinaria, pero é personal. Pero antes os camineros, a xente que camineros, entre comillas, porque é a forma como os conocemos, peos de obras, ou como querían chamarlle, daquela andaban, tiñan ferramenta, tiñan maquinaria, e tiñan as estradas como a morteiros. E sacaban auga polas cunetas, e isto acabouse, porque a privatización, como en todo, pensan que é mellor. As empresas privadas veñen a facer o mantemento e van a ganar cartos, e despois, con cartos públicos, temos que volver reparalas. E esa é unha realidade. E con a 120, claro que é unha vía fundamental. Fai un mes, vimos como, de todos os cores, aquí, pasearse por Fitur, vendendo turismo, pero que van en globo. Cando temos o principal vía de comunicación ca meseta e quen dice outras estradas de distintas entidades públicas como as temos. E agora, como choveu, pois agrabouse o tema. Pero este é unha realidade. E depois vamos a reparar agora para o Brán, para que veñan os turistas. O que estamos aquí vindo todo o ano, andamos en catiuscas e saltando nos charcos. E falaba usted da Xunta. Aquí se leva, durante o debate deste pleno, falouse que nós temos e que nós facemos, eu non sei quen son. Aquí hai un goberno municipal, hai un grupo da oposición, e punto. Aquí a Xunta, ustedes son concelleiros do Partido Popular, nós do BNG, Espertamos Forte, pero ese tofillo de que nós facemos, ou nós... Olvídense deso. Olvídense deso. E xa para rematar, o corredor 2.2, que se anunciou a bomba plato, que moitas veces ten falado o alcalde, que fixeron unha foto non sei en donde, que se reparou fai pouco, dende Monforte a Tamarrube, xa volve estar facendo falta a reparación. Caíron, porque se fundiu 1 metro, rellenaron de calquer maneira, volveuse fundir, volveron a rellenar, e vai se volver fundir outra vez. Na zona entre Vides e Oane. Está aí para ver, con conos, e saltan os coches, e xa está todo roto, porque repararon a trocitos. Isto é unha realidade. O corredor 2.2, desde Monforte a Tamarrube, precisa, ya era unha emenda. E xa remato, perdón, a iniciativa esta, non, evidentemente, despois do debate, pois non ten cabida. Gracias. Gracias, don Emilio. Bueno, don José Luis, vou enseñar unha noticia dun xornal galego do día 28 de febreiro de 2017. Goberno do Partido Popular. 28 de febreiro de 2017. E dice o titular do xornal, que como ustedes poden comprobar, non o puxo o Partido Socialista, Dice, a Fomento le parece que la Nacional 120 no es en realidad tan peligrosa. Conselleiro, ministro do Partido Popular. E logo dice por baixo, el Ministerio emplaza a esperar a la autovía para que mejore la seguridad. Eso dice aquí, ¿eh?
E isto a raíz de que veo? Isto veo a raíz, non sei se ustedes se acordan, que o RACE sacou unha información das mortes e dos feridos que había no tramo desde o Alto de Guítara hasta Nogueira de Ramuín. Peares, para entendernos, na zona de Peares, donde, según eles, había habido 2 mortos e 30 feridos nos últimos 6 anos, entre Ferreira de Pantón e Peares. Isto era con o goberno do Partido Popular. Era a mesma carretera. Nós reconocemos, o fixo aquí o portavoz, reconocemos que a carretera está mal, que hai que arreglala. E hoxe mesmo no Senado, pois, supoño que, porque así o dixeron desde o Ministerio, o senador César Mou comprometeu o arranxo inmediato desta estrada, que lle fai moita falta. Pero todos cocen fabas. Non podemos ahora aquí a decir, non sei que, el concejal, o diputado, o senador del bloque, porque apoia al gobierno, que non sei cuánto, como se fueran os culpables de todo. E ustedes? Usted, va moito máis novo que a mí, non se acorda. Pero aquí en Monforte reuníanse os diputados do PP de Lugo, de Ourense e de León pedindo a Zapatero que contratara o proxecto e a obra ao mesmo tempo. Podemos buscar a hemeroteca, e despois gobernaron eles case 8 anos e nin proxecto nin obra. Bueno, sometemos a votación a proposta do BNG en relación co arranxo da 120. Votos a favor. Apróbase por unanimidade. Pasamos ao punto número 11, que é a moción do Grupo Municipal de Esperta Monforte Grupo Mixto para consolidación urxente e rehabilitación e posta en valor da muralla medieval. Ditame da Comisión, por favor. O dictamen é favorable á proposta con voto a favor do concelleiro do Grupo Municipal de Esperta Monforte Grupo Mixto e 9 abstencións do señor alcalde e dos concelleiros e concelleiras do Grupo Municipal Socialista, do concelleiro e da concelleira do Grupo Municipal do Partido Popular e do concelleiro do Grupo Municipal do BNG que se somete a decisión plenaria. Pois moitas gracias por expoñernos a iniciativa. Ten a palabra don Germán. Sí, estes días pasados, perto da base da Torre dos Monxes, a altura da cima da costa da Rúa Real, produciuse un corremento de terras que, en caso de aumentar, podería comprometer a estabilidade da zona onde está construída. A Torre dos Monxes está totalmente comida pola maleza, coberta de edras, dando unha sensación de abandono dun dos elementos máis senlleiros do patrimonio, a muralla. Hai un ano, en marzo do 25, presentamos unha moción que foi rexeitada polo grupo de goberno. Os feitos son teimudos, e o que sucedeu agora volve poñer en evidencia a necesidade de aprobar esta moción. A muralla medieval de Monforte é un elemento patrimonial senlleiro polo seu interés histórico. Foi declarado Monumento Nacional en 1949 para favorecer a súa protección, pero a realidade é que se atopa nun estado de abandono e ruína deplorable. Está invadida pola vegetación e con derrumbes cada vez máis frecuentes, por exemplo, este mesmo da Torre do Homenaxe, a Torre do Arco. Ten aducido como causa do abandono os problemas de titularidade, cando a realidade é que o propio Concello ten realizado xa hai anos, cando era alcalde don Severino Rodríguez, tarefas de limpeza en todo o seu perímetro. Tal como se recolle nun artigo da Voz de Galicia no primeiro pleno do 2022, o Concello decidiu incluíla na lista de bens municipais. Naquel momento, na prensa recollía as palabras do señor Tomé, nas que decía: se damos este paso é para algo vai cambiar, que ninguén o dubide. A realidade é que non cambiou nada e todos duvidamos que era o que quería decir en aquel momento. Ante esta situación non vale a pasividade nin as disculpas. Hai que actuar. Dende o ano 2008, a Xunta de Galicia dispón dun plan directorio para a recuperación da muralla elaborado polo equipo do arquitecto José María Alonso Montero, elaborado a instancias da Dirección Xeral de Patrimonio, no que se propón acometela por tramos para facela viable económicamente. O Plan Especial de Protección e Recuperación do Casco Histórico de Monforte, Perch, na súa redacción inicial, propoñía tamén a recuperación da muralla, a creación dunha zona verde intramuros e o establecemento, tanto polo interior como polo exterior, dunha zona de amortecemento da trama da muralla con singularidades, condicións de miradoiro panorámico sobre a cidade, o Val de Lemos e a gran cantidade de serras que dende aí se ven.
Este perch sobre a muralla foi descartado na súa redacción definitiva a instancias dunha alegación do propio goberno local presidido polo actual alcalde. Sen información referente sobre o xornal de Lemos, existe un informe en poder do Concello que cifra en 5 millóns de euros a cantidade que se precisaría para cometer a rehabilitación. A rehabilitación e a posta en valor da muralla debe ser un elemento estratégico e de futuro para a nosa cidade. Todos os grupos municipais deberíamos implicarnos e comprometernos pola actuación a unísono, sen divisións partidistas para que chegue a bon fin. Polo que propoñemos, consolidar de forma urxente a zona onde ocorre o corremento de terras para debaixo da Torre dos Monses e limpala de maleza, acometer de forma inmediata as labores máis urxentes de limpeza e consolidación da muralla nas zonas máis críticas onde exista derrubes, incluir no orzamento do Concello unha partida de gastos plurianual específica para o mantemento imprescindible da muralla, e instar a todas as administración estatal, autonómica, provincial e municipal a implicación na financiamento dun plan integral para a rehabilitación e posta en valor da muralla e o seu entorno, aproveitando o xa existente plan director que puxou a Xunta de Galicia e as propostas que había na redacción do PERCH de Monforte. As entrevistas cos responsables das outras administracións deberían realizarse por unha comisión municipal presidida polo alcalde e con representación e apoio de todos os grupos municipais. En resumen, nós seguimos insistindo en que unha das prioridades de Monforte debería ser a recuperación da muralla. É certo que veu no seu momento de Tour España, cando era presidente o señor Óscar López, que ora é ministro, que se iba a arranxar un pouco. Hai unha parte que é da Xunta de Galicia, algunha parte do Concello de Monforte, algunha é de particulares, uns polos outros, pois a casa sin barrero. Certo é que pode nos pasar tranquilamente como pasou en Lugo, que se caiga un trozo da muralla. De feito, nós con esta escorrentía que fixemos unha fotografía, pois deixamos claro que hai zonas que tamén se están deteriorando. Entendemos que non é unha necesidade absoluta, pero sí debería estar dentro das súas prioridades. Sabemos que non, como as piscinas e como outras cousas, pero eso non quita que nós sigamos insistindo en que creemos que é o suficientemente importante para nós e para o turismo, e como ben decía antes Emilio, pois non se pode ir a Tour España e falar das nosas bondades e despois ter a nosa muralla como a temos. Moi brevemente, porque creo que está bastante exposto na exposición de motivos as necesidades que ten a nosa muralla. Nadie vai discutir aquí, nin vai a pôr en tela de xuicio o monumento ou, digamos, a capacidade ou calidade que aportaría ao turismo esta unha muralla reconvertida inteira. Somos conscientes das dificultades e da complexidade que ten a súa restauración e demais, pero o que trae aquí a iniciativa aténdese como se dice habitualmente, a dereito, porque o que se quere é poñer en valor e reparala e que non sufra máis caídas. Eu teño que dicir que vivín de lexo a caída da muralla de Lugo cunha envidia enorme, porque a verdade é que foi acontecer, non vamos a tamén, é certo, comparar a muralla de Lugo con esta medieval na súa antigüedade ou da súa construcción ou da súa repercusión turística, o que quero, non vou a comparala, pero sí que a mexa sana de ver como en breve, en pouco tempo, se puxeran a traballar nela. Nós esperemos que isto tamén chegue algún día aquí a Monforte. Vamos a apoiar a iniciativa. Moitas gracias. Doña María Luisa. Buenas noches, señor presidente. Muy buenas noches a todos los presentes. Desde nuestro partido vemos que el deterioro de la muralla es cada vez mayor. Entonces, querríamos instar a este Ayuntamiento de Monforte para que asuma un rol de liderazgo tanto en la conservación como en el estudio de necesidades y puesta en valor de nuestra muralla. Tanto el Ministerio de Cultura como la Xunta no actúan por inercia a la hora de gestionar proyectos.
La vía para atraer estos fondos podría ser presentar un proyecto de rehabilitación técnica, solicitar al Instituto del Patrimonio Cultural de España una inspección técnica. Ustedes ya sé lo que me van a contestar. Que la muralla es de la Xunta, que es la dueña. La Xunta tiene la competencia de protección, pero el Ayuntamiento tiene la de urbanismo y seguridad en sus calles. También me van a decir, no podemos invertir en algo ajeno. Eso es falso. Se puede invertir mediante un convenio de cesión de uso o una encomienda de gestión. Muchos castillos BIC en España funcionan así. También van a decir, es un gasto impropio. La Ley de Patrimonio Cultural de Galicia obliga a los ayuntamientos para velar por los bienes BIC. No es gasto, es cumplimiento de la ley. El ayuntamiento debe de ser un motor, no un espectador. La muralla no es un inmueble privado, es un bien de interés cultural. La propiedad de la piedra es secundaria frente al interés general de la ciudad. Un ayuntamiento que renuncia a cuidar su muralla bajo el pretexto de la titularidad está renunciando a su propia historia y a su futuro económico. Aunque sabemos que en su momento ustedes solicitaron dicha titularidad, por lo que nos gustaría saber cómo se encuentra ese expediente o si lo dejan en el cajón que el tiempo resuelve como otros muchos. En el caso de un derrumbe, ¿de quién es la responsabilidad en caso de accidente? Aquí ya no hablamos de estética, hablamos de seguridad física. Un corrimiento de tierra bajo la Torre de los Monjes, San Vicente del Pino, es una emergencia técnica que obliga a actuar de inmediato para evitar el colapso del monumento. Una muralla con desprendimientos y una torre con riesgo de colapso son una mancha en el expediente del Patrimonio de la Humanidad de la Ribeira Sacra, en la cual está incluida nuestra ciudad como lugar de interés. No podemos pedir que el mundo reconozca nuestro valor si nosotros mismos desde el Ayuntamiento tratamos a esta muralla como un escombro ajeno. Nosotros vamos a presentar una enmienda y aprobaremos esta iniciativa si se suprime del punto 4 la parte que dice aprovechando el existente plan director que posee la Xunta de Galicia y las propuestas que había en la redacción del Presti de Monforte, ya que creemos que ambas cosas quedaron obsoletas y creemos que es necesario hacer nuevos proyectos. Y en la parte final, donde en la propuesta de acuerdo se dice las entrevistas con los responsables de otras administraciones deberían realizarse por una comisión municipal presidida por el señor alcalde con representación y apoyo de todos los grupos municipales. Consideramos que en estos momentos el señor Tomé Roca, mientras no aclare la situación en la que se encuentra, no debe presidir ninguna comisión municipal cuya finalidad sea reunirse con otras administraciones. Por lo tanto, apostamos a que la figura de José Tomé Roca se sustituya por la de la señora teniente alcalde, doña Gloria. Moitas gracias, doña Luisa. Hai que ter valor, desde logo usted ten un atrevemento, non vai dicir outra cousa, pero non lle vou dicir por respeto. Non lle vou dicir por respeto. Se usted está acusando de algo, digo, porque entón, ao mellor, usted tamén vai ao xulgado dar explicacións. Porque ya está bien, hombre, xa está ben. Xa está ben de insinuar. Que situación teño eu? Dígame cuál. Que me impide a mí presidir os órganos do Concello? E a ver se deixo de facelos, pois como se volve. Pero usted está pensando o que dice. De verdad. En fin, mellor non facer caso. Señor Torres, ten a palabra. Muchas gracias, señor alcalde. Bueno, creo que lo de la sustitución no es objeto de debate. Sin recordarle la propuesta de la moción, lo que voy a decir después con respecto a experta Monforte. Mire, si usted quiere saber cómo está un expediente, pregúntelo. Haga su labor preguntando las oportunas preguntas y se le contestará, ¿vale? Es lo que tienen que hacer. Y no formular aquí preguntas, que esto es un debate sobre una propuesta que ha hecho este concejal que se sienta ahí en la esquina. Mire, yo creo que se ha manifestado aquí don Germán por activa y por pasiva hasta la saciedad. Hasta la saciedad
que está todavía por resolver buena parte de la titularidad de la muralla, y sin ese dato no se puede actuar en la forma en la que usted pretende. Otra cosa es el mantenimiento que vamos haciendo, que nunca estuvo tan bien conservado y lucida como está ahora. Nunca se hizo un mantenimiento como el que se hace ahora. Pero por lo menos los que llevamos viviendo aquí 60 años lo sabemos. Usted debería saber que para solicitar cualquier ayuda, cualquier compromiso, cualquier convenio, hay que acreditar la titularidad del bien sobre el que se pretende actuar. Debería también saber que lo que pide no es una obra que pueda acometerse por el Concello sin contar con la intervención de las administraciones que tienen competencia en patrimonio y mucho menos ejecutarlas de esa manera inmediata y urgente que usted plantea. Para finalizar, decirle que este equipo de gobierno es de los que más lleva hecho por conservar el patrimonio histórico de Monforte. Y eso es innegable. Y lo demuestran tanto hechos como obras como las que están en el plan especial. Perdón. Seguiremos trabajando, don Germán, empezando por preservar el Puente Viejo, que es el siguiente logro que vamos a abordar, que afortunadamente va a ser totalmente peatonal y ya queda muy poco para esa peatonalización, dado que estamos a punto de conseguir los medios necesarios finales, incluido el de la Xunta, para acometer las obras de ese puente, que es posible que llegue a ser un nuevo emblema de esta ciudad, además de salvar el malecón, que también lo vamos a hacer nosotros. Para finalizar definitivamente, le voy a recordar unos datos, porque veo que su moción, se aprecia en su moción, un profundo desconocimiento sobre lo que está pidiendo. La Torre de los Cregos no es propiedad municipal, señor. Junto a la muralla no hubo ningún derrumbe, segunda cuestión. Lo que realmente sucedió fue un pequeño desprendimiento de un talud de la parcela que está lindando con la Rúa Real y con el restaurante Grelo, que es una parcela particular, de un particular, distando desde la cuneta hasta la muralla de unos 15 a 20 metros. Y, por cierto, el Concello procedió de inmediato a limpiar esa cuneta. Por lo tanto, yo creo que dejemos de derrochar inventiva sobre lo que planteamos, por no decirlo de otra manera, contar mentiras, y vamos a centrarnos en lo que son las cosas. Por supuesto, vamos a la otra forma. Situación que dista mucho, por cierto, no sé cómo lo definió doña Luisa en su hiperbólica y desaforada intervención, que hablaba de una muralla con riesgo de desprendimiento y una torre al borde del colapso. Pues no, es un parterre en una finca privada, un movimiento de tierras en una finca privada. De todo lo demás, a mí no me consta nada, y creo que lo hemos ido a ver. Si usted puede afirmar que todo esto que vaticina aquí como meteórico fracaso al colmo del colapso total, pues bueno, entonces habría que tomar otras medidas, pero creo que no es el caso. Creo que con eso no me queda nada más que decir, sino que vamos a votar en contra. Nada más. Muchas gracias. Muchas gracias, señor Torres. Don Germán, segundo turno. Sí, tengo que teña que aguantar permanentemente o señor alcalde chamándome maleducado. Bueno, pois mire, vou non deixar aí. Xa me pasou no último pleno que eu pensei que sería pola hora ou polo que fora, pois xa me contestou o que lle deu a gana como se non a lera. Pero claro, xa me parece unha tomadura de pelo que sea algo constante, porque está clarísimo que as mocións non las lee, pero a mí non me importa, porque máis eu non veño aquí para que vostede lea as mocións. En estes días pasados, perto da base da Torre dos Monxes, a altura da cima da costa da Rúa Real, produciuse un corremento de terras que, en caso de aumentar, podería comprometer a estabilidade da zona onde está construída. E que me parece unha tomadura de pelo que vostede veña a dicir aquí que se non me entero, que se... por certo que non as fago, pero é igual, como se a fixera. Porque é que non o lee. É que non lee nada. Pero non lee nada, pero despois vense arriba, pois comigo non se veña arriba. Lea as mocións se quere, e se non as quere, non as lea, pero non este todo o rato que se somos subnormais ou se somos deficientes mentais ou o que sea, porque resulta que só pon que houve uns corrimentos de terra. E nós, na moción, tamén decimos que, efectivamente, sabemos que non é de todo o mundo, pero, mire, que a mesma presa que tuveron para facer esa ponte que van facer, e a mesma presa que tuveron para facer a praia fluvial, ou calquera das actuacións que fixeron, se vostedes houvesen querido tomar medidas sobre a muralla, pois o mellor xa tiñamos arranxado o 30%, porque vostedes levan aquí 10 anos. Entonces, volvo a repetir, as nosas prioridades non son as súas necesidades, nin as súas necesidades son as nosas prioridades. Vostedes preferen ter
Vostedes preferen ter un aeródromo para 4, para que veñan 500 e parece que é Nueva York. Está moito mellor ese aeródromo que utilizan 3 que moitas das rúas de Monforte. Entonces, non nos tomen o pelo. E despois, repito, se vostedes non queren facer algunha cousa, o que lle dixo Emilio, para decir que non fai falta decirlle que se a moción está ben feita, que se non nos enteramos, que se non sabemos, pero se está dicindo vostede o mismo. Se non só decimos que se produce un corrimento, e que non vimos aquí a exagerar absolutamente nada. Entonces, claro, o que sí que xa estamos fartos é de que permanentemente diga o mismo. Vostede pode decir o que queira, por suposto, pero eu xa, a partir de agora, todas as veces que vostede non aterrice as cousas, xa lles aterrizou. Iso xa o teño clarísimo. Porque, ademais, é unha tomadura de pelo que entre todos vostedes podan falar isto ou outro, non sei que, non sei quanto, que parezca que o único que é un maleducado son eu. Chámeme, por suposto, que queira, eu teño que... Eu tamén un día, se quere, así polo miúdo, se me cansa moito, pois xa lle explico eu tamén 2 ou 3 cousas. E a vostede, señor Torres, repito, se vostede non quere lelas, non as lea. Pero o que non pode decir é o que nós non poñemos. Porque que senón dá a sensación de que é outra... Gracias. Moitas gracias. Don Germán viu que deixei falar todo o tempo que non falou nada do asunto. Hai unha cousa que é ceñirse ao asunto do debate. Señor Germán, don Germán, non está no uso da palabra e, por lo tanto, se algo que queira facer méritos, usted este calado, porque eu non interrompín a vostede. E podía haber feito. Porque usted non falaba para nada da cuestión do debate. E digo yo, porque se volva a repetilo, entón, evidentemente, sí que actuarei. Doña María Luisa, segundo turno. Perdón, don Emilio. Renuncio ao turno. Doña María Luisa. Bueno, hacer referencia que yo no lo he acusado de nada. Sí, sí. No Sí, sí. lo he acusado. A ver, no lo he acusado de nada. Usted pertenece a un partido no adscrito, lo cual es una situación... No, ¿usted a qué partido pertenece? Bueno, está como representante... Exactamente, a un grupo no adscrito. No. Yo solo quiero decirle esa parte. De todas formas, también le quiero decir al señor Iván que revise él el expediente y vea los errores que a lo mejor están en ese expediente de registro. Primero, revíselo usted. Y sigo solicitando a este ayuntamiento que abandone la postura de espectador y pase a ser promotor de todos sus monumentos. Señor Tomé, tenga en cuenta presupuestos para preservar el patrimonio histórico de nuestra ciudad como legado de los condes de Lemos, pilar fundamental de la historia de Galicia y europea, y déjese de construir puentes para su mausoleo. Cuando usted forme parte tanto de la historia gallego como de la europea, no se preocupe, que ya le harán algún monumento por su buen hacer y no por su mal hacer. Gracias. Rematou. Turno de peche, don Germán. No. Perdón, señor Torres, perdón. Muchas gracias, señor alcalde. Quiero que quede una cosa bien clara, señor. Bien clara, Yo jamás insulté a nadie refiriéndome a él como su normal y deficiente mental. Porque son dos palabras que yo para insultar no las uso. ¿Entiende? Las usa usted. Entonces, de ahí le viene igual lo de maleducado y lo de ser despreciable. Porque esas palabras para insultar las usa un ser despreciable. ¿Entiende? Un ser despreciable. Concluyendo, don Germán, mire. Lo de explicar, usted puede explicar aquí lo que quiere, decir lo que quiera. Yo también estoy en el ejercicio de mi libertad de expresión y de participación política, ¿vale? Ahora, polo miúdo, se o explica a usted os seus amigos. A mí non me ten que explicar nada polo miúdo. Ninguna, nin dos, nin tres, nin catro cousas que dixo. O que iba a decir. Mire, outra cosita máis, jefe. Mire, outra cosita máis, amigo. Mire, usted habla entonces de que estamos ante un terraplén. Un terraplén, que se ha derrumbado en una finca privada, ¿vale? ¿Qué tiene que ver eso con consolidar de forma urgente el corrimiento de tierra por debajo de la Torre de los Monjes? ¿Dónde está? ¿Vamos a actuar en una finca privada? ¿Es lo que propone? Yo creo que lo que se viene arriba no soy yo, es las cosas que le mandan a usted leer aquí y las lee. Igual es usted el que no las lee o no las medita suficientemente. Acometer de forma inmediata las labores más urgentes de limpieza y consolidación de la muralla en las zonas más críticas. Esto es corregir un corrimiento de tierra en una finca privada. También, a ver qué es lo que se viene aquí. Y luego, después, incluir en el presupuesto, o sea, una actuación presupuestaria, pide.
Vale. Eso es un corrimiento en una finca privada que nos lleva a una actuación presupuestaria que tiene por finalidad una partida de gasto plurianual específica para el mantenimiento imprescindible de la muralla. Pues fíjese usted, ¿a dónde nos lleva el corrimiento? En tierra. Vaya si lo leo. El propósito que le anuda usted está totalmente fuera de lugar. Eso es lo que tiene que decir. Y que quede claro que lo de subnormal y deficiente lo ha dicho usted. Gracias. Yo jamás insulté a nadie con esas palabras. Turno de peche, don Germán. Sí, nada, únicamente que retiren o de subnormal da acta, se fan favor. Pues moitas gracias. Mire, eu me gustaría que foran un pouco serios cando planteen cousas, porque usted que leo aí foi o titular dun xornal, que para nada ten que ver ca verdade, porque eu estou ben ali, e o que caiu foi a arista, a cuneta, porque ali eran 4 carretillos de terra, a arista, o borde da parcela, que efectivamente é privada, e desde esa arista hasta a muralla queda un cacho, hai todo o ancho da parcela, e non sei se son 15 ou 20 metros, pero pues casi a longitude desto, o que hai desde o borde hasta a muralla. Eso non é un corrimento de terras. Usted sabe o que é un corrimento de terras? Isto non é como cando usted vai por unha carretera que hai para a cuneta unha pouca terra, ou unha pedra, ou algo que ocorre cando chove en múltiples sitios. Non podemos facer deso unha cousa que non é. E se non hai que ir ali, hai que ir ver, e ver que eso foi simplemente o borde desa parcela, que é particular, e non sei se a orde do Concello ten que arreglar as cousas particulares, bueno, pois non é nin corrimento de terras, ni moitísimo menos. En todo caso, aclarado eso, sometemos a votación a proposta de Esperta Monforte Grupo Mixto, en relación coa muralla, que, por certo, doña María Luisa, usted é moi inteligente. No punto 4, que é onde fala da Xunta, do plan que efectivamente había feito a Xunta sobre a muralla, no seu día, a Conselleira de Cultura, que era do PNG, por certo, e fixo, por certo, quen fixo ese traballo da muralla, ten ustedes hoxe nombrado na Comisión de Patrimonio de Lugo. Nombrado por el Partido Popular na Comisión de Patrimonio de Lugo. O mesmo señor que lle fixo o estudio sobre a muralla a Ángela Bugallo, que era Conselleira de Cultura. E vostede, claro, dice, no, quitar o punto 4, que é onde fala da Xunta. Hombre, a ver, isto se nota moito, en fin, sí, bueno, usted pode decir o que queira, pero a Xunta, sabe o que ten que facer a Xunta? Facer o mesmo que está facendo en Lugo. Porque en Lugo actúa e aquí non. Que faga o mismo. E deixe de que o Concello promova, que non, o Concello non ten que promover iso, hombre, non. Non é verdade. Usted pode dicir, estou seguro que a xente que está escoitando non a cree. Estou seguro, porque non é verdade. E se Lugo actúa sobre a muralla a Xunta de Galicia, porque Monforte non. Hombre, por favor. Encima, ten o atrevimento de dicir que quita o punto 4, que é onde fala da Xunta. Hombre, cando foi un documento que fixo a Xunta. E o redactor dese proxecto está hoxe na Comisión de Patrimonio en Lugo. Bueno, aclarado isto, para que sepan os veciños, sometemos a votación. Votos a favor. 3 votos a favor. Votos en contra. 10 votos en contra. Abstencións. 4 abstencións. Queda rexeitada esta proposta. Pasamos ao punto número 12. Perdón? Que retira a moción. Vale, moi ben, pues nada, retirada. Pasamos a actividade de control, que é dación de conta de resolucións da alcaldía de datas de 21 de 1 de 2026 a 17 de 2 de 2026. Punto número 14, dación de conta de informe de omisión de función de intervención, recoñecemento extrajudicial de crédito, expediente 1046/2026. Punto número 15, dación de conta de execución cuarto trimestre de 2025. Punto número 16, dación de conta de informe de morosidade de período medio de pago cuarto trimestre de 2025. Punto 17, dación de conta do informe de asesoría xurídica da Diputación Provincial de Lugo, que
aquí se nos decía, ustedes non fan nada, non piden informes, pois si pedimos informes e está o informe. Igual que pasou, con isto vai pasar con outras cousas. Punto 18, dación de conta das actas da Xunta de Goberno de datas 12, 19 e 26 de xaneiro e 2 e 9 de febreiro de 2026 e rogos e preguntas. Estaba presentado en tempo e forma dous rogos e dúas preguntas de Esperta Monforte que don Germán formule. Si, vou dous pregos e unha das preguntas retiro e quería facer unha pregunta in voce. Se me contesta ben, se non, xa me contestado. Pregamos lle teñan a ben volver a revisar o empedrado da Rúa Santo Domingo xa que siga a xerar ruído o paso do tráfico rodado e pregamos lle teñan a ben arranxar as deterioradísimas beiras rúas na Rúa Morín. A pregunta que formula é cantos cartos lle pagamos ao Concello de Monforte Lemos a Voz de Galicia S.A. polas facturas presentadas no ano 2025. A outra retiro é a que é in voz é si saben as fechas de o momento no que se vai abrir o gimnasio da piscina municipal. Pois moitas gracias. En relación con a Rúa Santo Domingo, pois miraremos a ver se hai algo mal. E en relación coa Rúa do Morín, das beiras rúas do Río Morín, eu pensei que vostede preparaba os plenos. Porque vir aquí a dicir que faga o Concello, cando esa é unha estrada da Xunta de Galicia, de verdad, xa non sei ni para que me esforzo en contestarlle. Esa estrada é da Xunta de Galicia, é a antigua carretera de Lugo, a 546. Salvo o trozo que hai agora desde Cruce Cai San Pedro hasta Punta da Virxe, que é municipal, de aí para arriba non é municipal. Por tanto, diríjase usted á Xunta de Galicia. Que, ademais, podo dicir que cando demos unha licencia para unha obra en Valle Inclán, despois da vía de Castilla, rapidamente veu o vigilante da carretera a chamarnos a atención porque lle damos o permiso da Xunta. E só estaba o andamio posto sobre a acera, por exemplo. Así que, xa o sabe. En relación co ximnasio, si xa sei a data e vamos a dar a conocer o xoves. E a outra pregunta, decir que este dato usted xa o ten. O da Voz e o do Progreso, xa o ten os dous. E nós non vamos a facer de sumadores de vostede. Sabe por qué? Porque todas as facturas, todas, van á Xunta de Goberno e están na acta da Xunta de Goberno. Por lo tanto, usted o que ten que revisar as actas da Xunta de Goberno e ver canto se pagou a cada un dos xornais. Non vamos a facer de sumador. Ben, hai presentado no día de hoxe unhas preguntas do BNG e unhos rogos do BNG. Así que formulen. Ben, primeiro, as preguntas. Como xa dixen no último pleno, pois isto vai ser crónica. Somos conscientes de que as preguntas ao ser presentadas en voce non ten a obrigar a contestalas. Cantos viaxeiros teñen usado o Burrual neste último mes? E a pregunta número 2 é se está o goberno municipal ao tanto da situación dos proxectos eólicos do Neboreiro e o Ferroedo, porque a línea de evacuación pasa por noso concello, afectando dunha forma directa a varias parroquias de Monforte. E os rogos, pois o rogo é o primeiro que o Concello repare o pavimento das aceras, que non pon aquí, pero son das aceras, o pavimento das aceras das Rodas Hortas, que hai varias soltadas, e o Dr. Francisco Moure, que onde se arranxou a auga, había moita prisa de acabar, pareceme lógico, pero, home, deixaron as plaquetas todas soltas. Por lo menos, antes de que caiga alguén de bruzos, pois reparalas ou reclamarlle a quen fixo obra que as repare, que tamén sería o lógico. E outro rogo, pois é despois de estar ao tanto e de falar as AMPAs do Colexio Novo e do Colexio da Gándara, pois que pide unha serie de cousas, como que o Concello de Monforte estude a maneira de inmediata de viabilidade de asumir a xestión directa do municipio de Madrugadores,
que mentre non se implante un modelo definitivo se habilite unha fórmula transitoria, que se analiza a posibilidade de acollerse a subvención da Xunta de Galicia para este plan de madrugadores. En definitiva, que o Concello de Monforte, que o Goberno, atenda as demandas das AMPAs do Colexio Novo da Gándara respecto do plan Madruga. Eses son os dous nomes. Moi ben, pois nada, dicirlle que vostede aquí non fala de beirarrúa, fala de pavimento. E pavimento é unha cousa e beirarrúa é outra. Xa. E en relación co tema das AMPAs, xa foron informadas pola teniente alcalde que a recibiu e foron informadas. Por tanto, xa saben o que pode facer o Concello, porque aquí todos os colegios que van á primaria, todos son nenos de Monforte. Os dos Colapios son nenos de Monforte, os do Colegio Ferroviario son nenos de Monforte, os de Torre de Lemos son nenos de Monforte, os da Gándara son nenos de Monforte e os do Colexio Novo son nenos de Monforte. Todos son nenos de Monforte. Por lo tanto, o Concello sabe que vostede que non é unha obriga e que para iso ten establecida a Xunta unhas axudas e uns criterios. Por tanto, se facemos para 2, teríamos que facer para 5. Non para... Non? E tamén sabemos por que se fai, don Emilio. Tontos non somos. Que tontos non somos. Sabemos por que se ven demandando eses dous colegios, esa reunión ca persona que os recibiu, que é a teniente alcalde, xa sabemos. Non somos tontos. De todo. Pode que algo sí, pero de todo non. Xa o sabemos. E eso por un lado. Por outro lado, en relación cas preguntas, pois non sei se mos coito eu xe na radio porque me preguntaron e xa o dixen. Hoxe voulle contestar. Pero lea vostede o reglamento orgánico. Lea o reglamento orgánico. Xa verá como evitamos despois ter que decir o que teria que decir. En todo caso, vou dar os datos. Porque xa preguntou isto o mes pasado. En diciembre, que foi cando se empezou, foron 18 persoas que utilizaron o bus nos días que estuvo activo. Descontando, lógicamente, os festivos todos de Nadal, fin de ano e tal. E en xaneiro foron 71 persoas. 71 persoas, o dato é ese. Pode parecer moito ou pouco, pero son os datos. Pasar do primeiro mes, como todo, tampouco o bus urbano, que agora son 7 e pico mil, ou cerca de 70, o primeiro mes non andaba tanta xente no bus, pero pois andou. E en relación co tema do Nogueiro de Forredo, dicirlle que cando o proxecto veo ao Concello para a exposición pública, se o conocemos, a partir de aí non temos dato ningún de todo eso. Temos O Grupo Popular non presentou nada. No. Despois já damos por escrito. A quen lle deste? A mí? A ninguén, porque xa non temos xente unha copia. Ah. Unha vez que as formule, deixo por escrito, porque sei que que llas deixemos por escrito. É para evitar malos entendidos, porque igual tomo mal nota. Non, parecenos ben. Nos a temos no ordenador, así que non hai problema. Bueno, a primeira pregunta, a verdade que xa non la respondeu na primeira intervención, no anterior pleno non la deixou formular, era en relación ás accións judiciais que podería levar a cabo polos asuntos que non lle gusta que falemos, xa se acaba de ver agora, pero xa deixou contestada na primeira exposición, así que vai vela, pero entendemos que xa está contestada, que está traballando nelo e que está claro e decidido a levar a cabo esas accións judiciais. A segunda pregunta, por certo, nós tiñamos claro que o Concello non era o que ten que ir opción, o que ten que ir ao xulgado. Aquí dixos, Nós non, Nós o temos claro que non. E tamén lle digo, non é unha sentencia judicial, un informe xurídico dunha administración. A seguinte pregunta ten que ver tamén co bus rural, porque estudiando os pregos e vendo os horarios que teñen anunciados na páxina web, vemos que se inicia ás 8 da mañá, remata ás 9:10, volve outra vez de volta ás 2 da tarde e remata ás 3. Pero o contrato, según dice, o bus solamente realizará traballos para o Concello e o conductor estará dedicado a xornada completa. A nosa pregunta é se está facendo outro tipo de rutas polo medio ou se ten previsto facer outro uso co Concello con ese conductor, porque, polo que nos vemos, comprobando o plego e os horarios que están parecenos que hai un tempo morto aí que non se está aproveitando. Xa sei que non nos ten por que contestar agora, pero a ver se nos contesta.
E os rogos, un é relacionado co Camiño da Chorima, frecuentemente usado polos concellos, sobre todo cando conecta a Rúa Escultor Francisco More coa carretera de Castro Caldelas e a rotonda coa Nacional 120. Actualmente, dito camiño na marxe oposto ao canal segue a presentar un estado de abandono preocupante debido ao crecemento de vegetación. Dita vegetación invade a plataforma do camiño, estreitando o paso e cando se cruzan dous turismos provoca un doble risco, tanto para os peatóns como para os vehículos que poden caer do canal, que nesta zona discurren a profundidade considerable. Rogámoslle o Concello se dirixa á Confederación Hidrográfica do Miño Sil para que proceda a desbrozar dito camiño da Chorima ou ben, aínda sen ser competencia do Concello, como ten acontecido en outras actuacións, procedan desde a Alcaldía a dar instruccións á concesionaria da limpeza para que pase a esbozadora de brazo perfilando dito marxe. Traballo que non lle debería levar máis de 4 horas. E o segundo rogo é relativo ao acceso que conecta a nosa cidade ao polígono industrial do Reboredo coa Nacional 120. O firme tamén está nun estado deplorable e o motivo non é solamente a elevada pluviometría deste inverno, senón as continuas avarías na rede de abastecemento de auga neste tramo. Dito enlace conta para incrementar a seguridade dos usuarios dunha serie de luminarias, que xa non lembramos a última vez que funcionaron. A vostede, amante dos proxectos megalómanos e de elaborar proxectos para obras das que non é competente, como corresponsable da Alcaldía, presentamos o seguinte rogo, que solicita ao Ministerio do Fomento que proceda ao acentemento dos enlaces da Nacional 120 no polígono do Reboredo mediante un reasfaltado e a reposición da iluminación. Así mesmo, dende o Concello tampouco estaba de máis que lle botara unha man da calle Reboredo nas inmediacións de dito enlace. Deixolle a folla. Pois gracias, doña Cati. Miraremoslo de cara ao próximo pleno, pero tamén lle digo unha cousa, ten que ser máis sucinta. Isto non é un argumentario dunha moción. E usted sabe que está en sitios onde hai que ser moito máis escuetos. O sabe perfectamente. Por lo tanto, prégolle que no futuro se ciña máis á cuestión. E un rogo é un rogo. Un rogo non ten un preámbulo. É un rogo. Non, deixese de contos. Un rogo é un rogo. Non ten preámbulos. Igual que a pregunta, son preguntas e tampouco ten preámbulos. Bueno, dito eso, antes de levantar a sesión, penso que don Germán ten moita prisa, antes de rematar a sesión, pois esta tarde, non me acordo ahora que hora, pero ás 18:48 horas, doña Margarita López Rodríguez presentou un escrito no registro do Concello polo que presenta a súa dimisión como concelleira esta mesma tarde, o fixo ás 6:48 minutos. Así que consta aquí a dación de conta, a toma de razón, mellor dito, por parte do secretario para que tome coñecemento pleno que como procede para dar conta desta situación a Xunta Electoral e que pode emitir unha nova certificación, unha nova credencial. Así que, doña Margarita, ten vostede a palabra. Gracias. Espero no llorar, Si lloro, me tenéis que perdonar, Bueno, yo voy a empezar mal, pero bueno. Hoy no es un adiós cualquiera, es una despedida cargada de memoria, de aprendizaje y sobre todo de gratitud. Cuando el alcalde me dio la oportunidad de asumir esta responsabilidad, lo hice con una convicción profunda. La igualdad no es un eslogan, ni una meta lejana, sino una tarea diaria, a veces difícil y absolutamente necesaria. Hoy me voy con la tranquilidad de haberlo intentado con honestidad y compromiso. Trabajar por la igualdad de Monforte ha significado escuchar historias reales, poner rostro a las cifras y entender que las políticas públicas solo tienen sentido cuando mejoran la vida cotidiana de las personas. Gracias de corazón al equipo técnico que sostuvo con rigor y sensibilidad cada proyecto que hicimos. Gracias a mis compañeras y compañeros de corporación, porque incluso desde la diferencia se construye cuando existe el respeto. Si algo me llevo de esta etapa es la certeza de que la igualdad no se defiende desde un despacho, sino desde el compromiso real con la vida de nuestros vecinos y vecinas, desde la empatía convertida en política pública. Me voy sabiendo que queda mucho por hacer, viendo además los últimos datos de esta semana pasada, pero también sabiendo que lo sembrado no se pierde.
que cada taller, que cada acompañamiento han dejado huella. La igualdad, cuando se trabaja con honestidad, no retrocede, se transforma y sigue para adelante. No dejo la lucha, no dejo los valores que me inculcó una madre que hoy tiene 91 años y me necesita física y emocionalmente a su lado. Solo cambio lugar desde el que seguir defendiendo una sociedad más justa, más libre y más humana, y lo seguiré haciendo desde mi partido, el Partido Socialista, porque si sé algo es que los mayores avances sociales de todo tipo se hicieron desde el Partido Socialista, en especial en materia de igualdad y violencia de género. Gracias al alcalde y a mis compañeros del equipo de gobierno por la confianza, por el aprendizaje y por caminar juntas y juntos. Solo me queda decir que ha sido un honor compartir este tiempo con todos vosotros. Gracias, doña Marga, e sorte no que nos quede de vida e esperamos seguir traballando xuntos moito tempo. Non sei se algún voceiro quere ter unhas verbas, empezando de menor a maior, don Germán. Usted non? Don Emilio? Sí, pois a verdade é que nos colleu de sorpresa porque non a sabíamos. Dende estes dos portavoces, humildemente, agradecerlle o traballo que fixo no Concello. Pasou, ou está pasando, pasou por unha situación difícil e complicada. Se en algún momento lle faltamos ao respecto, sempre que o debate é sempre político, nunca personal. Repito, estes días non foron, entendemos que non foron fáciles para ninguén, e desearlle toda a sorte do mundo, e dende a súa aclamar ou proclamar que tuvemos a posibilidade de compartir con vostede a corporación. Gracias. Gracias, don Emilio. Doña Cati. Moi brevemente, tamén desde o Grupo Popular valoramos o traballo realizado desde a Concellería de Igualdade. Moitas veces non nos puxemos de acordo, verdad, nos debates, pero tamén quero dicir unha cousa. Nós, a quen lle pedimos a dimisión por as circunstancias foi o alcalde, non a vostede, e sentimos moito que teña que ser vostede a que dimita. Nada máis, moitas gracias. Moitas gracias, doña Cati, pero se leio os papeles dice por motivos familiares. Non me sei cuentista. Señor Torres. Sí, muchas gracias, señor alcalde. Querida Marga, pues despedirte con todo el cariño y el afecto que sabes que te tenemos, que echaremos de menos tu inestimable colaboración, no te quepa la menor duda, pero sobre todo tu presencia, que esperamos que siga en otros ámbitos. Sabemos que pasas por un difícil momento personal, que, bueno, que te necesita a veces alguien, los ciudadanos, pues sí, es una gran labor, pero quien te necesita ahora es alguien que depende íntegramente de ti, porque los padres son así, como nosotros dependimos íntegramente de ellos, y siempre llega el momento de devolver un poquito de todo eso que nos han dado, y tanto en eso como el resto, pues cuentas con nuestro apoyo, nuestro agradecimiento, nuestro afecto y nuestra amistad, y nada más, eso es todo por mi parte. Gracias. Muchas gracias, señor Torres. Por la miña parte, compañera Margarita, darche as gracias polo traballo de todos estes anos. Antes de estar incluso gobernando, xa ibas na lista que eu encabezaba. O que pasa que daquela tiñamos menos concejales, por tanto non estabas aquí. Pero ese traballo que non se ve tamén é o que máis hai que valorar. E agora, bueno, pues a vida evoluciona, e, por lo tanto, tes unha situación, como te dices, por escrito, familiar distinta e que che exige ou que che impide dedicarte como te gustaría a ti e como sempre fixeches. E, por lo tanto, estou convencido, xa mo dixete personalmente, pero tamén quero deixar aquí constancia de que vas a seguir traballando co Partido Socialista, traballando con este equipo de goberno e que, por lo tanto, vas a colaborar en todo aquilo que, como fixeches hasta ahora. Así que, darche as gracias e desearche o mellor, sin duda ninguna. Así que, boas noites e levantamos a sesión.